Muy buenos días. Empezamos hoy el pleno con más retraso que nunca, con 5 minutos, que no es habitual. Con lo cual, hoy estamos en este pleno, sesión ordinaria do 7 de febreiro do ano 2025, cando son as 9 horas e 5 minutos. Primeiramente, imos facer a aprobación das actas, sesión extraordinaria do 13 de decembro de 2024, se non hai discrepancias, votamos todas xuntas, 19 de decembro de 2024, 26 de decembro de 2024 e 10 de xaneiro de 2025. Votos a favor? Unanimidade dos presentes. Vamos ler rapidamente. Punto número 2, posta en coñecemento das accións ditadas desde a celebración do último pleno. Punto número 3, posta en coñecemento do escrito presentado polo Grupo Municipal do Partido Popular no que comunica a nova composición do mesmo. Punto número 4, posta en coñecemento do escrito presentado pola voceira do Grupo Municipal do Partido Popular no que comunica a modificación da adscripción dos concelleiros á Comisión de Pleno, a Comisión Especial de Suxestións e Reclamacións e a Comisión Especial de Contas. Punto número 3, posta en coñecemento do escrito presentado pola voceira do Grupo Municipal do Partido Popular no que comunica a representante do Grupo do Consello Municipal de Servicios Sociais. Punto número 6, posta en coñecemento do informe de tesourería sobre o período medio de pago correspondente ao mes de decembro de 2024. Punto número 7, posta en coñecemento do informe trimestral de facturas en tramitar do cuarto trimestre de 2024. E agora estamos xa, unha vez ditado isto, estamos xa na parte resolutiva no que temos neste tema, temos dúas votacións, 2 puntos a debatir de parte resolutiva, e depois temos 5 mocións que dúas son debate conxunto, con lo cual, de facto, serán debates 4 mocións, e é o que temos. Antes de continuar co pleno, simplemente decir e recordar que en marzo do ano 2007 se incorporou o secretario, o señor secretario Luis Bermúdez, que está aquí a miña dereita, e que ha estado, pois, obviamente, en todos esos plenos, prácticamente en casi todos, desde o ano 2007, e que se supón que se non hai ningún pleno urxente ou extraordinario próximamente, este será o seu último pleno. Co cual pasará a mellor vida, pero entendendo esa mellor vida, a vida do retiro. Eso esperamos, non no doble sentido da palabra. Así que desde aquí, desde a alcaldía, supoño tamén todos ustedes, aunque se pronunciarán, pois darlle as gracias por o seu tremendo profesionalismo, por o ben tamén que nos levamos sempre nas relacións de calquer tipo, a nivel personal, a nivel profesional, porque a súa corrección é porque realmente, pois, un secretario do que se pode decir realmente que sempre deixa un excelente recordo e que de algún xeito nos vai seguir axudando, porque se alguna vez lle fai falta que chamemos, seguro que nos vai atender. Estamos seguros. O sea que... Así que teño o móvil encendido. Que teño o móvil encendido. Bueno, antes de seguir con este punto, decir tamén que no público pois sempre temos aquí o que chamar a parte de arriba, a balconada. E hai sempre, pois, veñen os veciños, cando hai un tema moi concreto, pois solen vir veciños para ese tema concreto. Pero, sin embargo, o que é de forma regular, a verdad que solamente veñen moi pouquiñas personas, 2, 3, precisamente está aí Olga, que é unha das habituales, da Asociación de Vecinos do Ponte, que sole vir a estes os plenos. E había tamén unha persona que sempre viña tamén a casi todos os plenos, igual que Olga, que era un líder veciñal, que era Arturo Rodríguez, Arturo de Carlasca, que soy ben sopeños e que non vai vir máis por o seu pasamento, o seu fallecimento o pasado domingo, creo que foi o 2 de marzo. Fíjese o que temos aí, xente da súa familia, que está aí. Desde aquí mandarlle, obviamente, un recordo que é un auténtico líder vecinal. Decir tamén que a xente se fixa en todo, e mandoume unha persona, precisamente un concelleiro de aquí, que estuvo na corporación e xa non está, que me mandou unha cousa que me dixo, fíxate que curioso de Arturo Rodríguez, que el coñeceu, porque claro, sempre o vía ademais tamén nos plenos que viña aquí, aparte de falar con ele. Dice, fíxate que curioso, morreu o 2 de febreiro, un ano despois de que se inauguraran as rampas mecánicas da Carballeira. E eu dicía, pois nin idea, dice, pódelo mirar? E eu, miramos así, e dice, pois ten razón, a verdade que non me había fixado eso. E fíjate o que as efemérides, non? Que Arturo Rodríguez morreu un ano xusto despois da inauguración da Carballeira, que a obra, entón foi a obra máis importante do barrio que se fixo nunca, e a obra, obviamente, máis importante da Carballeira. E nada máis, de aquí mandarlle tamén un recordo a Arturo, que sempre estará na nosa memoria. Bueno, pois... Vamos xa entonces con este tema. A aprobación da conta xeral, punto número 8.1, aprobación da conta xeral do Concello de Ourense do Consello Municipal de Deportes correspondente ao exercicio 2023. Ten a palabra o señor secretario.
Buenos días y muchas gracias a todos. Proposta da Concelleira de Economía e Facenda. Visto o expediente da Conta Xeral do Concello de Ourense correspondente ao exercicio 2023, que comprende a conta da propia entidade e do Consello Municipal de Deportes, visto o dictame favorable da Comisión Especial de Contas adoptado o 20 de decembro de 2024, cumpridos os trámites legais de información pública sin que se formularan reparos ou observacións segundo o certificado emitido por la Oficialía Mayor, considerando que o artigo 212.4 do texto refundido da Lei Reguladora das Facendas Locais aprobado por Real Decreto Legislativo 2/2004 atribúe ao Pleno a competencia para a súa aprobación, proponse ao Pleno a adopción do seguinte acordo. Único, aprobar a conta xeral correspondente ao exercicio 2023 do Concello de Ourense, que comprende a conta da propia entidade Concello de Ourense e a conta do organismo autónomo Consello Municipal de Deportes nos termos e coa documentación que consta no expediente e a que se incorporou tamén a documentación incorporada a su vez por la intervención xeral do Concello el día de la convocatoria e que se les facilitó a todos ustedes. Por o Grupo de Goberno, Tamara Silva ten a palabra. Haremos un pequeno debate e despois votación. Cando queres, un segundiño, son 5 minutos. Tamara. Ben, bos días a todos, bos días, señor alcalde. Como xa expuxo o señor secretario, o que traemos aquí é a razón da conta xeral, é un documento puramente contable, realizado dentro do Servicio de Tesourería, e como xa se expuxo, neste caso, é un documento que xa pasou por a Comisión Especial de Contas, onde xa se debatiu coa oposición, non presentaron ningunha emenda no tempo, ningunha alegación no tempo de exposición pública, e como na súa tramitación é habitual, unha vez pasado por este proceso, ten que vir aquí ao Pleno para a súa aprobación. É un documento onde se manifestan os aspectos económicos, financeiros, patrimoniais e orzamentarios, tal como ben recollido na lei. É único nomear ou resaltar que por primeira vez está consolidado a conta xeral tanto do Concello de Ourense como do Consello Municipal de Deportes, que normalmente non incluía a mesma. Nada máis, do resto, espero contar coa súa aprobación, dado que non houbo ningunha alegación nin na comisión nin no tempo de exposición. E nada máis para continuar coa súa tramitación. Grazas. Moitísimas gracias, Tamara. Damos a palabra por parte do BNG a Luís Seara. Cando queiras, Luís. Bo día a todas e a todos. Sumarme ao recoñecemento que fixo o alcalde na figura de Luís Bermúdez, secretario de Pleno deste Concello. Efectivamente, si algo podo destacar del neste período en donde tiven a honra de compartir con el é no respecto, na consideración e na axuda que sempre nos prestou a todos os grupos e singularmente ao Bloque Nacionalista Galego. Por eso, quero trasladarche, Luís, o noso agradecemento e desexarche que che vaya fantásticamente ben nesta vida fora do traballo que empeza. Ahora empezas a ser corredor de bolsa e vixiante de obras, quero dicir que vas a ser pluriempleado tamén. E con respecto a Arturo Rodríguez, eu tiven a sorte de coñecelo. Foron moitos anos compartindo 1001 batallas. El estivo presente en todas e cada unha das loitas por aquelas demandas xustas tanto da sociedade como do barrio, que defendeu sempre con uñas e dentes diante de todos os gobernos municipais. Darlle o noso pesar á familia que hoxe está aquí e darlle o agradecemento porque Arturo foi unha referencia do movimento veciñal e foi un activista social de primeira magnitude. Por lo tanto, sumarme a eses dous recoñecementos. Ben, en relación coa conta xeral, nós xa temos debatido en anteriores ocasións, tanto desde o Goberno municipal como desde algún grupo da oposición, sempre se dixo que esta é unha cuestión estritamente técnica, non? E nada máis lonxe da realidade.
No informe elaborado pola Tesourería Municipal incídese na imprescindible aprobación dun novo documento orzamentario, dado que, dada a súa antigüidade, o orzamento xeral deste Concello non pode adaptarse á realidade actual e non responde ás necesidades de hoxe. Nese mesmo informe advírtese que o remanente de tesoureiría non pode convertirse no instrumento xeral para conseguir esta adaptación, creando novas partidas e deixando outras sen execución. Tamén fala de que o inusual elevado volume de remanentes de crédito resposta en gran medida ás modificacións orzamentarias tramitadas, neste caso, ao longo do ano 2023. Dese conxunto de modificacións, compre traer a colación as incorporacións de crédito por importe de 66 millóns de euros, prescindindo todas elas do preceptivo informe de intervención municipal. Por tanto, cando se fala de que esta é unha cuestión técnica, claramente non é así. Por tanto, os técnicos falan da imperiosa e urxente necesidade de aprobación dun novo orzamento. Esta non é unha cuestión técnica, é claramente unha decisión política. Pero, ademais de todo isto, a conta xeral non reflicte a imaxe fiel do estado financeiro e patrimonial do Concello. É o propio interventor o que di que deberían dotarse provisións polas futuras débedas que terá que afrontar o Concello, derivadas da situación en precario da totalidade das concesións, tal como se observa na concesión do transporte, da limpeza viaria ou da recollida do lixo. De feito, lembrarán que hai poucas semanas tivemos que traer aquí unha modificación de crédito para habilitar 16 millóns de euros correspondente a unha débeda coa concesionaria do transporte en virtude dunha sentenza firme, sin que esta circunstancia, e isto é moi importante, tivera reflexo nas contas municipais con carácter previo. Cando nos falábamos de débeda oculta, estábamos a referir a isto, unha débeda oculta que acaba saindo á superficie en virtude dunha sentencia firme. O informe conclúe de xeito contundente e afirma: este exceso de gasto pendente de imputación orzamentaria pode afectar negativamente a imaxe fiel das contas. Os informes tamén reafirman a nosa posición en relación coa conta 413. A conta 413 representa o 14,01% do total das obrigas recoñecidas netas consolidadas do exercicio, cando non debería superar o 3% en circunstancias normais. Vela aquí outra das graves anomalías. Espera, Luís. Espera, que che dou. As túas verbas de inicio dedicadas a Luís e Arturo merecen que acabes a argumentación, sin dúbida. Sigue. Moitas grazas. En definitiva, a conta xeral pon de manifesto que a situación económica do Concello é altamente preocupante, que de non subsanar as moitas eivas que se poñen de manifesto por os distintos técnicos municipais, máis cedo que tarde poderemos vernos abocados a ter que ir a un plan de axuste cos efectos que iso pode acabar tendo para o funcionamento ordinario dos servizos públicos. Por tanto, nós imos a votar en contra. Moitas gracias. Por parte do Partido Socialista, María, cuando queiras. Bo día, grazas. A conta xeral é o documento no que, dende un punto de vista técnico, porque sí que é certo que é un documento estrictamente contable, se poñen de manifesto en que gasta o goberno municipal e a que se adican os fondos públicos que ten este Concello. E se, dende un punto de vista técnico, está elaborada por os servizos municipais e non hai nada que decir, aínda que poderíamos decir que Democracia Ourensana nunca apoiou a aprobación da conta xeral cando non estaba no goberno, a pesar de que fose un documento técnico e non teña maior trascendencia, sí que é certo que, dende un punto de vista político, pódense analizar todos aqueles gastos e como executa o orzamento que non ten o Concello de Ourense e o goberno municipal. Unha das eivas máis importantes da conta xeral, que é algo que pasa neste Concello, non só con Democracia Ourensana, senón que xa pasaba antes, é que esta conta tiña que estar aprobada por o Pleno o 30 de xuño. O 30 de xuño, lóxicamente, do ano pasado, non do que vai vir. E tiña que estar rendida ao Tribunal de Contas en data 15 de outubro, ou 16, depende do ano. Dende ese momento, esta conta xeral está fora de plazo e iso inhabilita o Concello de Ourense para solicitar subvencións. As subvencións
son unha das fontes de financiamento deste Concello, a pesar de que, bueno, ano tras ano cada día se piden menos pola dificultade da súa xustificación e porque non existe un departamento no Concello que as tramite de maneira exclusiva, e tamén pode acarrear sancións por parte do Tribunal de Contas ou incluso pola propia Lei de Transparencia. E pasa unha cousa moi importante que xa está a vivir o Concello de Ourense, que é que se ven limitados e se reteñen as participacións nos tributos do Estado. O Estado ingresa unhas cantidades fixas mensuais ao Concello de Ourense que non estamos a ingresar e que implican un 40% dos ingresos deste Concello. Entón, o retraso nos prazos deriva nunha serie de eivas que este Concello suma a unha mala planificación orzamentaria que nos consta que dende a Concellería de Facenda intentan subsanar e non é doado porque hai moitas cuestións que teñen un carácter estructural. Por exemplo, que todos os servizos públicos estén en precario supoñen un problema moi grave de xestión financiera e de planificación orzamentaria para este Concello. Cando aprobamos a conta xeral o ano pasado, o alcalde de Ourense dixo neste pleno e consta na acta que é falso que os servizos en precario nos costen máis aos veciños e ás veciñas de Ourense. Bueno, ao longo do ano pasado, comentou o compañeiro do BNG, xa temos sentencias judiciais para o reclamo dos intereses por parte das concesionarias, pero o problema xa non é que nos saian máis caros, menos caros, cal vai a ser o prezo de licitación, é que os servizos públicos, os básicos, o lixo, a auga, o transporte urbano, teñen unha serie de eficiencias que afectan directamente á veciñanza e que non se están a subsanar. E ademais xa non é que o paguemos máis caro ou menos caro, é que non o estamos pagando. Entón vamos a ter que pagar intereses sí ou sí. Entón, son dúas cousas diferentes. Por un lado, é un documento técnico impecable porque o elaboran os servizos municipais, pero os datos que se extraen da conta xeral reflicten que por parte do goberno municipal hai unha serie de eivas que son exactamente as mesmas que o ano pasado, porque melloran levemente na execución do orzamento, que do 59% o ano pasado era do 48%, e a concelleira dirá, sí, bueno, pero como incorporamos as modificacións de crédito, a execución non é real. Claro, a execución non é real porque a xaneiro do 2025 o orzamento real do Concello de Ourense está agotado. De feito, en xaneiro non se abonaron as nóminas dos traballadores e traballadoras públicas en tempo e forma, porque o capítulo 1 é do ano 2014, o orzamento é do ano 20. Do 20 a hoxe, que parece que pasou pouco tempo, a situación é completamente diferente e este Concello debería de ter traído xa a este pleno un orzamento municipal ou os instrumentos de planificación orzamentaria se teñen que ser as ordenanzas fiscais primeiro que o sexan. Tamén dixo o alcalde no mesmo pleno, no que dixo que as concesións en precario non serían máis caras que a reducción do imposto de bens inmobles, que gracias á democracia ourensana se reduxo no Concello de Ourense, implicou un grande beneficio para os veciños e veciñas que realmente non repercute no peto directo dos veciños e veciñas de clase media e de clase media baixa, solamente dos grandes tenedores de vivendas, e agora alegan que teñen que subir as taxas municipais para poder aprobar un orzamento. É un problema de que non temos ingresos suficientes para financiar o gasto corrente deste Concello e que as modificacións de crédito non se empregan para financiar. Remata, por favor. Nada, que as modificacións de crédito non se empregan para financiar investimentos, empréganse para financiar gasto corrente porque non temos orzamento. Por lo tanto, o documento é impecable, a que adican os fondos públicos o goberno municipal é decisión de goberno, pero non está ben estructurado e, polo tanto, xenera eivas nos servizos públicos. Grazas, Aníbal. Gracias, María. E por parte do Partido Popular, Ana Méndez. Cuando queiras, Ana. Ben, eu de xeito moi breve, en primeiro lugar, dende todos os integrantes do grupo municipal, quero expresarlle a Luís, o secretario, a nosa máis profunda admiración, tesa excelencia profesional e a calidade persoal, co cal creo que, polo menos pola miña parte, eu creo que por parte de todos, votaremos te moito de menos. Desexarche o mellor,
Por suposto, tamén o noso recoñecemento á persoa de Arturo Rodríguez. Eu non o coñecín persoalmente, pero sei que moitos dos meus compañeiros sí. Con respecto á conta xeral, simplemente dicir que, por suposto, estamos totalmente de acordo e a análise que fixo María, pois, totalmente correcta, excepcional. A nivel técnico non hai nada que dicir. Votar en contra da conta xeral non ten sentido ningún. Nos votaremos a favor porque está perfectamente executada, e logo despois, a nivel político, evidentemente, o que levamos repetindo dende o inicio do mandato, unha total falta de planificación orzamentaria do equipo de goberno. Nada máis. Gracias, Ana. Abrimos a segunda rolda. Baixamos un minuto, ainda que non creo que sea necesario por o que vexo. Espera un segundo, Tamara. Cando queiras. Grazas. Ben, como xa dixeron tanto a señora María como a señora Méndez, é un documento puramente contable, señor Luís, por moito que lle queira dar voltas. Outra cousa é o debate político que queramos ter con el, pero aquí o que traemos é a aprobación da conta e un documento contable. Podemos criticar se está ben ou mal feito, cousa que tampouco se alegou nin na comisión na que vostede tamén estaba, co resto de representantes dos grupos, nin alegou nada no tempo de exposición pública. Ven a dicir aquí que non aproba cando en todo ese tempo pudo debatir e alegar cousas que non fixo. Pero, bueno, vostedes mesmos. É un documento contable que hai que continuar coa súa tramitación. Agradezo nese senso o dito tanto polo Grupo Socialista como polo Partido Popular. E logo, nada, unha serie de aclaracións. No tocante ao informe que non recolle o das provisións, evidentemente non o recolle, como xa apuntaba o Tribunal de Contas, pero en ningún momento iso devenga en que non se poida aprobar a mesma conta xeral, ou esta conta xeral, dado que o Tribunal de Contas apuntaba como poder consolidar as contas de Concello de CMD que ven aquí, ou das provisións que ven aquí, pero non era motivo para botalo atrás. Vostedes parece que sí. No tocante ás apreciacións que fai, neste caso, incluso o señor Tesoureiro ao final do informe, son propostas, e sí que decanta a elevada cuantía da 413, pero, sen embargo, fíxose dende este goberno municipal un traballo extraordinario tanto dende o resto de servicios como de tesorería para depurar dita conta. Moitas veces dicimos, non, é que son cousas atrasadas. Hai cousas atrasadas, pero non só deste goberno. E temos que acatar provisións e ter que acatar sentenzas que non son só deste goberno, porque eu creo que a ETAP e a EDAR, por exemplo, no caso, no tocante da auga, gobernaba o bipartito. Ou outras cousas que temos hoxe que facer fronte de sentenzas non eran deste goberno, estámoslo a facer. De todas formas, como apuntaba neste caso a señora María, dende o goberno, dende o Servizo de Facenda, se están levando a cabo unha serie de indicacións que se fixeron constar en varias veces en xuntas de área cando preguntou a oposición como depurar esa conta 413, medidas para eliminar a complexidade da carga administrativa que é urxente porque moitas veces o que provoca é que non se poidan tramitar ou levar a cabo os expedientes en tempo e forma, efectos estruturales no Concello en moitos casos que xa veñen de atrás, cambio da guía de tramitación para que poidan modificar todas esas eivas nos plazos que fixo mención a señora María, adiantar o peche de exercicio é unha das propostas que temos para poder que todo isto se avance, pero todo isto non é máis que debate político ou da xestión. O que vimos aquí, remito, é a aprobación da conta xeral, documento contable, está de acordo, non está de acordo, no tempo de alegacións ou de exposicións, o único que, parece que non entendeu foi vostede, señor Seara. Nada máis. Grazas. Gracias, Tamara. E damos a palabra, neste caso, ao representante do Bloque Nacionalista Galego, Luís Seara, cando queiras. Ben, os únicos que non entenden son vostedes, pero non entenden nin o que lle din os propios técnicos do Concello. Cando os técnicos están dicindo que o orzamento que hai non é o necesario ou acaído para a realidade existente,
para a realidade existente, estánlle dicindo que teñen que facer as cousas ben. Cando lle están dicindo que ese uso indiscriminado de modificacións de crédito o que está provocando é un orzamento encuberto, que é o que están facendo vostedes, tampouco fan absolutamente nada. Mire, nós non presentamos alegacións, nós levamos dito por activa e por pasiva, e calquera pode repasar todos e cada un dos debates ao longo, xa non deste mandato, sino do anterior, de que todas estas cuestións que hoxe aparecen aquí no debate político, nós levamos as transmitindo desde hai tempo. Lévanos enganado sistemáticamente dicindo que están traballando nun borrador de orzamentos. Bueno, pois, a ver cando presentan ese borrador de orzamentos. Levan 5 anos gobernando. 5. Non son nin 4 nin 3, 5 anos. En 5 anos eu coido que puideron ter feito moitas cousas, non? E non as fixeron porque lles vai ben así. Porque lles vai ben así. Unha das razóns, porque efectivamente, agora presentar un borrador de orzamento significa ter que actualizar as taxas. E significa meterse nun debate que para vostedes, me imagino que socialmente, bueno, pois non queren dar ou se é posible que pase sin darse, non? Bueno, pois fagan os deberes, traigan ese borrador, a partir de aí, nos allo dixemos, discutímolo, falamos e vemos que podemos ou non podemos aportar. E, efectivamente, a conta xeral fana os técnicos, elaboran os técnicos. Pero, cando a conta xeral informa, entre outras cousas, de como se executa o orzamento, e esa non é unha cuestión técnica, é unha cuestión política. Por tanto, bueno, nos vamos a manter a posición, que é exactamente a mesma, por certo, que mantivemos en anteriores ocasións. Moitas gracias, Luís. María, por parte do Partido Socialista, cando queiras. Posición que é a mesma que mantiña Democracia Orensana cando non gobernaba este Concello, que nunca votou a favor dunha conta xeral, por moi documento técnico que sexa. O Grupo Municipal Socialista está a favor da conta xeral porque é un documento técnico impecable redactado por os técnicos municipais, os datos son os que son, é un traballo de recopilación de datos que implica que todos os servizos fagan a súa parte. Eso non quita que estamos en contra de como xestiona os fondos públicos o Concello de Ourense e o Goberno Municipal. O razonable é o que importa da conta xeral é que esta poda ser rendida ao Tribunal de Contas porque é un órgano externo fiscalizador e el detecte as eivas que este Concello está a incorrer nelas, como, por exemplo, un orzamento prorrogado, que é unha das máis salientables, e, polo tanto, nos ímonos a abster, non porque estemos en contra da conta xeral, senón que estamos en contra de como o Goberno Municipal xestiona os fondos que son de todos os veciños e veciñas. E con respecto aos datos que se extraen da conta xeral e intentando ser constructivos, é un rogo, ou como se diga, a conta xeral indica que dos obxectivos que tiña programados o orzamento xa do 20 e que actualmente obviamente son outros, están por debaixo do 50%, que non é asumible, temas tan importantes como, e por favor que o alcalde non diga que non son competencia municipal, porque temos competencias municipais en todos os obxectivos programados no orzamento, en vivenda, abastecemento, sumidoiros, saneamento, depuración, alumeado público, xuventude, equipamentos culturais e o MIC. Estos están por debaixo do 50%. Tamén se pode ser, este Concello destina un 34% do seu esforzo en urbanismo e un 1,9% en benestar social. Entendo que o arranxo de beirarrúas é fundamental, pero o benestar social implica dereitos dos veciños e veciñas e se poidese equilibrar a diferenza sería excelente. Con respecto aos ingresos, estos xa non financian o gasto corrente, non o financian. A marxe de subir ou non subir as taxas, que estou segura de que cando veña a este pleno unha suba de taxas será culpa de Pedro Sánchez e do PSOE, cando eso pase tamén se podería facer de outra maneira, como por exemplo presentar isto en tempo e forma e poder solicitar subvencións á Xunta de Galiza e ou aos fondos Next
para poder obter novos ingresos para este Concello. Mellorar a execución do orzamento, mellorar os prazos de rendemento de contas e de transparencia, porque o problema da transparencia do Goberno de Democracia Orensana é grave, moi grave, en moitos aspectos, porque o obstruccionismo ao que se ve sometida a cidadanía e a oposición penso que nunca pasará neste Concello. Pouco máis, que estamos a principio de ano, hai moitas cousas que se poden facer, por exemplo, o alcalde ainda non cesou neste primeiro trimestre ningún habilitado nacional, eso seguramente contribúa a que se poidan cumplir os prazos neste Concello, que se poden presentar un borrador de orzamentos no primeiro semestre do ano, sería excelente. Grazas. Bueno, nada, ha dicho María que en bienestar social, pues que tenemos un gasto de 1,9%, depende obviamente el nombre que le pongas, porque hay partidas de bienestar social que no llevan ese nombre y no las has sumado. Por ejemplo, solamente en asistencia a domicilio hemos licitado el servicio por el 5%, asistencia a domicilio le hemos licitado el servicio por un 5% del presupuesto de este Concello. No, solo asistencia a domicilio, el 5%. Entonces tú puedes decir, es que eso no es bienestar social. Bueno, si tú crees que asistencia a domicilio, la gente dice, no es bienestar social, pues válgame Dios. Bueno, vamos por favor con María. Ana Méndez tiene nada más en este debate. Muy bien, pues vamos a votar entonces por favor este punto. ¿Votos a favor? Democracia Orensana y Partido Popular votan a favor. ¿Votos en contra? BNG vota en contra y el PSOE se abstiene. El punto 8.2, solicitud de compatibilidad de don Juan Otero Pombo para o exercicio de profesor asociado na Universidade de Vigo. Tenga palabra o señor secretario. Dictamen da Comisión de Pleno. De conformidade co informe proposta do Servicio de Personal e Recursos Humanos de 29 de xaneiro de 2025, a Comisión de Pleno, por unanimidade dos presentes, adopta o seguinte acordo. Dictaminar favorablemente e levar ao Pleno a seguinte proposta. Autorizar a compatibilidade solicitada por Juan Otero Pombo para compatibilizar o seu posto como funcionario do Concello de Ourense coa actividade como profesor asociado da Universidade de Vigo con dedicación parcial ao amparo dos artigos 3.1, 4.1 e 7 da Lei 53/1984 de 26 de decembro de incompatibilidades do persoal ao servicio das administracións públicas, sempre que se manteñan as mesmas condicións nos dos postos de traballo. En el tema de la compatibilidad de un empleado del Ayuntamiento de Ourense para temas de educación, como en este caso, como es la Universidad de Vigo, el campus de Ourense, nuestro partido político pues reiteradamente ha votado siempre a favor, que ha venido aquí esto a pleno con varias personas que ahora recuerdo, como es Gago, asesor jurídico, como es Freire, que está en Hacienda, y no sé si alguno más. El caso es que ahora aquí hay un profesor de informática en el que nuestra postura del Grupo de Gobierno es también votar a favor por varios motivos en esta compatibilidad. Va a cobrar su sueldo íntegro como profesor aquí, como trabajador aquí, y aparte pues a ser un profesor en la universidad, donde también tendrá una pequeña remuneración. Obviamente no va a cobrar un sueldo, vamos a decir, a tiempo completo en los dos sitios. Pero el motivo por el que votamos a favor es que primero se produce si es un profesor que entendemos que es bueno y es reclamado por la universidad, pues queremos que los alumnos se beneficien de un buen profesor. Pero es que además hay una retroalimentación, es decir, una persona que normalmente está en contacto cotidiano con la universidad, eso tiene una retroalimentación que va a ser bueno para un trabajador que está aquí en el Ayuntamiento de Ourense. Y como decía, por ejemplo, un famoso físico, Feynman, decía que a él le produjo un cambio, un segundo renacer en su vida cuando volvió a dar clases con los alumnos, es decir, produce una mejora, a veces mejora más el profesor que los alumnos. Con lo cual entendemos que es lo que los americanos llaman una win-win situation, en donde ambas partes ganan. Ganamos en el Ayuntamiento de Ourense y gana también la universidad. Y por ende también pues gana esta persona a nivel vocacional, que supongo que también tiene un componente vocacional lo que hace. Así que nuestra postura es votar a favor. Si quieren decir algo en este debate, BNG no, PSOE tampoco, y PP tampoco, con lo cual supongo que lo que he dicho en cierto modo va un poco por boca de todos porque parece que están todos de acuerdo. Vamos a hacer pues la votación. ¿Votos a favor? Pues unanimidad del Pleno. Muy bien, pues vamos ahora entonces ya con las mociones. Las mociones, como he dicho, tenemos 5 mociones, pero 2 se van a debatir conjuntamente, que es la de Castelao, la 8.4 y la 8.5. ¿Bien? Se va a votar separado, pero se vota conjuntamente. Vamos con la primera moción, que es la 8.3, que es una moción del Grupo Municipal Socialista para ratificar
a xestión pública e directa do CAPD de Ourense. Ahora nos explica todas as motivacións Natalia Benítez. Un segundiño, cando queiras. Grazas, alcalde. Moi bo día a todos e a todas. Se me permiten comezar primeiro dirixíndome ao noso secre. Querido Luís, foi un placer compartir contigo estes últimos 18 anos no Concello de Ourense, non só meu, senón dende o Goberno e a oposición de todos os membros e membras do Grupo Municipal Socialista. Gracias pola túa profesionalidade, pola túa humanidade, por esas charlas de fútbol e, nada, de corazón desexarche o mellor nesta nova etapa que anhelada e que ogallá disfrutes cos que máis queres. E tamén aproveitar para facer un recoñecemento tamén dende o Grupo Municipal Socialista Arturo Rodríguez, presidente da Asociación de Veciños Carlasca, efectivamente unha aperta enorme para a súa familia e amizades, un recoñecemento como loitador incansable polo movimento veciñal, pero tamén polo fomento do deporte de base nos máis cativos e cativas, un amante do seu barrio da Carballeira e que independentemente de quen gobernara, sempre os defendeu e sempre deu a cara por eles para conseguir o millor. Grazas, Arturo, e ata sempre. Ben, vamos á moción do CAP, alcalde. Quero primeiro saudar e darlle a benvida a este salón de plenos do Concello de Ourense, aos membros e membras das familias da plataforma ProCap e a todos aqueles que se suman ao apoio da súa xusta reivindicación. Ás veces a política ten estas cousas. Eu considero que temos que separar a política propiamente dita da condición humana. Este tema é unha cuestión de xustiza social, é unha demanda na que todos deberíamos estar de acordo e apoiar. Dende o Partido Socialista non só contades con elo, senón que levamos 9 meses ao voso carón e agora con moitas máis ganas se cabe. Por iso traemos este tema hoxe aquí. A presentación desta iniciativa que pide que a Xunta de Galicia de marcha atrás, recapacite, rectifique, reconsidere a súa decisión de licitar o CAP a unha entidade sen ánimo de lucro e sen garantir ese futuro para os nenos e nenas con discapacidade de Ourense, creemos que é unha decisión inxusta e que se falta a palabra dada con estas persoas. Nós sempre estivemos aí para darlles voz, como non pode ser de outra maneira, igual que outras formacións políticas, que chegamos ata o final. Eu creo que a mellor maneira de separar o político do humano, neste caso, e para iso vou aproveitar as verbas de Eva Gutiérrez no pleno da Diputación, creo que nos chegaron a todos ao corazón, penso que ninguén o pode explicar mellor que a eles. Dicía Eva, chámome Eva Gutiérrez, son nai dun neno de 17 anos que se chama Xavier, tamén son membro da plataforma ProCap. Quixera primeiro explicar o que significa ser nai dun neno especial, dun neno con discapacidade. A miña vivencia é igual que a de calquera pai, calquera nai, que están hoxe acompañándome con pequenas variacións segundo o diagnóstico, pero cos mesmos sentimentos. Cando nacen os nosos fillos, esperamos, desexamos, todos, un meniño que non sufra patoloxía algunha, polo menos nada que non se poda solucionar cunha mínima intervención médica. Cando isto non é así e nos comunican do seu grave problema da súa discapacidade, comeza o noso calvario e, como non, o deles. Pasamos por fases de negación, confusión, rabia, ira, dor e culpa, tristura. A que lles lembra isto? Pois sí, a un duelo, porque é o que sufrimos. É o máis parecido a un duelo por unha persoa miúda, polo noso fillo, que non é ou non son imposibles de resolver. Atopámonos soas, ningún do ámbito sanitario é quen de acompañarnos, posiblemente porque non hai protocolos de actuación para estes casos. Ás veces notamos que os nosos fillos non evolucionan correctamente. Algúns sanitarios din que nos preocupamos demasiado e despois dámonos de bruces coa crúa realidade.
Terapias, consultas médicas pasan a ser o noso día a día e atopámonos nos pasillos dos hospitais as nais e pais que pasan polo mesmo. Aí, sí, sentimos a calor humana. Comeza a seguinte fase, a aceptación e o enfrentamento real á situación que temos entre mans, que non é outra que darlles aos nosos... Perdón, te extiendo máis tempo, segundo. Podo seguir na segunda quenda, non hai problema. Adicámonos en corpo e alma a eles, establécese un vínculo que nunca desaparecerá e loitamos con e por eles cada día da nosa vida. Comprenden agora por que estamos aquí? Comprenden por que seguimos loitando por un centro de atención a persoas con discapacidade público e de xestión pública e directa pola Xunta de Galicia en Ourense? Muy bien. El siguiente turno es del BNG, Luis Seara. Cuando quieras. En primeiro lugar, saudar as persoas e familias da plataforma. Ben, hai apenas 3 meses debatemos neste salón de plenos a respecto do CAP, dunha demanda pola que as nais e pais das persoas con discapacidade maiores de 21 anos levan loitando incansablemente desde hai máis de 10 anos. Anos pelexando para que Ourense teña o que xa teñen, o que xa disfrutan desde hai moito tempo noutras provincias de Galiza, un centro público de xestión pública directa. Non resulta doado resumir tanto traballo, tanto esforzo durante este tempo, pero eu, se tivera que quedarme con algo concreto, sería, sen dúbida, un fito sen precedentes, que foi a recollida de máis de 50.000 sinaturas de apoio e fala este feito da empatía, da sensibilidade que a sociedade de Ourense ten con esta xusta demanda. Empatía e sensibilidade que, por desgraza, as nais e pais non atoparon nos seus gobernantes. A teimosía da plataforma conseguiu algo que parecía imposible. Por de acordo a todas as forzas políticas que concurriron no 2016 ás eleccións ao Parlamento Galego, a meirande parte das cales hoxe teñen representación parlamentar. Lograron que, antes das eleccións, todas as forzas políticas que concurriron pola circunscripción de Ourense asinaran un documento cuns compromisos claros e concretos. Entre esas forzas estaban as que hoxe estamos aquí representados neste salón de plenos. Entre eses compromisos figuraba o da asunción da xestión pública por empregadas e empregados públicos. O tempo foi pasando e a plataforma foi sorteando un obstáculo tras outro. O primeiro, un proxecto que non satisfacía as demandas das nais e pais, o que provocou novas mobilizacións e obrigou a Consellería a acometer cambios. O segundo, a pouco de iniciarse a construción, a cal, para a sorpresa de todos, botou moitos meses parada. Soubose, logo de que o BNG preguntara no Parlamento, que fora por mor da crise de prezos provocada pola pandemia, mais nada disto se lle dixo ás familias. Novamente, a presión social forzou a Xunta a unha nova contratación e, novamente, outra promesa incumprida. Pero o peor estaba por vir. Durante este tempo, o goberno do PP da Xunta e a súa sucursal de Ourense adicáronse a xogar ao gato e ao rato coas familias, sen ser claros a respecto de cal ia ser o modelo de xestión do CAP, aínda que algúns podíamos intuílo. Foron moitas as veces e reiteradas que a plataforma e os grupos da oposición interpelaron ao goberno para que dera resposta á principal preocupación das nais e pais a respecto de cal ia ser o modelo de xestión do centro. A ambigüidade foi sempre a resposta. Pero esta situación non se pode manter eternamente e, claro, chegou o momento de ter que abrir o centro e caeuselles a carouta. O tempo amosou varias cousas. A primeira, que Partido Popular e Democracia Ourensana non son de fiar. Sabíamos que a súa palabra non vale nada, agora tamén que non cumpren o que asinan. A segunda, que a sucursal ourensá do PP galego non ten a máis mínima capacidade de incidencia sobre as decisións que se toman a 100 kilómetros de aquí. Son meros convidados de pedra. E en Santiago fanlle máis caso ao alcalde, a Jácome, que a Luís Menor. A terceira, que tanto o Partido Popular como a Democracia Ourensana son uns cobardes. Non foron quen de dar a cara no Parlamento galego hai poucos días no debate que afectaba
a esta cuestión, pasándose a pelota duns a outros. A directora xeral de Servizos Sociais escurrindo o bulto cara ao PP de Ourense. O PP de Ourense agochándose detrás dunha deputada de Lugo que o único que se dedicou foi a esparecer xurro no hemiciclo. E o señor Ojea, de Democracia Ourensana, facendo mutis polo foro como si con el non fora o conto. E cuarto, nos últimos días especialmente, o debate sobre o CAP sacou a relucir o que é o PP e a súa falla de escrúpulos e o xeito carroñeiro de facer política. Non contentos con pretender pôr en cuestión e lixar a imaxe da plataforma e dos seus adversarios políticos, utilizaron as entidades do terceiro sector como ariete contra a plataforma, co obxectivo de provocar unha confrontación coas nais e pais da plataforma, que deixaron ben claro outro día que a súa loita non vai en contra nin cuestiona para nada destas entidades, todo o contrario. Me dijeron que no me metiera mucho en este tema, pero como para estarse callado, después de lo que dijo el Luis Seara del BNG. Bueno, vamos, por favor, al Partido Popular. Un segundo, por favor. Es Ana Méndez, cuando quieras. Ben, bos días a todos e a todas. En primeiro lugar, pedo desculpas porque estou bastante resfriada e non quero que ás veces falar que poida toser ou algo. Isto é sumamente importante para nós. En segundo lugar, que é o primeiro de todo, eu quero amosar o noso total respeto e agradecemento aos pais, ás nais e aos familiares que conformades a plataforma ProCap. E dicirvos que, por suposto, entendemos perfectamente a vosa constante preocupación, os vosos medos e as vosas inquedanzas. E pídovos, en nome da Xunta de Galicia e da Deputación de Ourense, que nos deades un voto de confianza. Polo Partido Popular respetamos absolutamente calqueira debate deste tema dos outros grupos políticos. O que me parece realmente de unha baixeza tremenda é a falta de respeto do discurso do Bloque Nacionalista Galego. Señor Seara, creo que debería pedir disculpas e perdón polos insultos que nos acaba de inferir. O que están facendo vostedes, volvendo a traer por segunda vez a pleno esta moción, é desviar unha vez máis o primordial e fundamental que é que imos ter en Ourense un centro que se leva reivindicando dende hai 9 anos. Un centro, ademais, público, de vanguarda, innovador e con equipamento adaptado, que vai ser referente en Galicia e un dos mellores de España, cun importantísimo investimento de máis de 10 millóns de euros por parte da Xunta de Galicia. Un centro no que os usuarios e as súas familias van a estar nas mans máis experimentadas e cualificadas, porque a xestión será por parte de entidades sociais sen ánimo de lucro, que levan anos traballando impulsados por dous motores, e son a solidariedade e o voluntariado. E ademais é que a amplísima experiencia destas entidades demostra que son a mellor maneira de dar resposta ás necesidades dos usuarios deste centro. Entidades que na súa maioría tamén están integradas por familias de persoas con discapacidade e que, polo tanto, teñen unha sensibilidade única e especial para atender aos usuarios. E, por suposto, a Xunta estará respaldando e supervisando o seu traballo para que se garanta unha atención de calidade a todas as persoas. Iso é o importante. Como tamén é moi importante que o acceso a estas prazas será o mesmo que no resto de centros da rede pública da Xunta e os prezos tamén serán públicos,
polo que estará suxeita a iguais regulamentos de funcionamento, de acceso a prazas e de utilización que as de xestión pública e será sempre e únicamente a Xunta quen outorgará e trasladará ás persoas usuarias. O único que se contrata é a xestión e para iso estáse a exixir, de acordo cos pregos xa publicados, que primeiro a ratio de profesionais de atención directa sexa rigorosísima, é dicir, un ou unha profesional de atención directa por cada persoa usuaria. Segundo, que haxa perfis de profesionais concretos. Falamos de médicos, psicólogos, traballadores sociais, terapeutas ocupacionais, coidadores, etc., etc., igual que a que existe en centros de xestión pública directa. E terceiro, se exixe a obligatoriedade da subrogación dos traballadores. É dicir, se se cambia de entidade, os traballadores seguirán formando parte do CAP. E reitero, trátase dunha xestión garantista. E digo con certeza e seguridade, porque con esta xestión garántese un canal de comunicación directo entre as familias e a Xunta que terá resposta sempre e que non terá que pasar pola entidade xestora se as familias non o queren. Garántese un control e unha inspección rigorosa e exixente, ademais de continua. Podo seguir? Garántese que a xestión terá que atender directamente e inmediatamente todas as instruccións ou directrices que a Xunta lle faga chegar. E garántese que a entidade terá experiencia e solvencia pedíndolle garantías dos 3 últimos anos. Teño máis para tal, pero seguirei na segunda quenda. Lo primero que me llama la atención es la defensa que ha hecho granamente del Partido Popular de la gestión que ahora defienden, externalizada, que es totalmente contraria a la que hace un par de meses, creo que fue en la Diputación, pues argumentaron allí sus diputados, donde se firmó un papel conjunto con el PSOE y el Bloque de que tenía que ser una gestión 100% pública. Entonces llama la atención que hace 2 meses, si el Partido Popular en la Diputación afirma una cosa, que ahora aquí el mismo Partido Popular pues defienda la contraria, ¿no? Es una incoherencia tremenda. Por otro lado, también la Xunta de Galicia sí que es verdad que tendría que explicar por qué motivo tiene un modelo de gestión en todos los centros de atención de personas discapacitadas en toda Galicia y el de Ourense es distinto. Entonces, claro, siempre estamos hablando de que Ourense estamos discriminados y la Xunta de Galicia defiende que esto es lo mejor. Y entonces la pregunta es, ¿qué pasa? ¿Que en los otros sitios es peor? ¿O es el de Ourense el peor? Porque igual no es. Entonces, lo que no puede hacer la Xunta de Galicia es vender en Pontevedra, en Coruña y en Lugo un modelo y luego el de Ourense distinto y decir, no, este es el mejor, coño, entonces los otros son peores. O sea, es algo que es muy difícil de vender. Eso empezando por ahí. Luis Seara empezó hablando de este tema y omitió algo importante y dijo una falsedad. Hablaba de que en el año 2016 en la Xunta de Galicia se llegó a un acuerdo de los 3 grupos, creo que fue a final de año, creo que fue en el año noviembre, pero en marzo del año 2016 el primer partido político que reivindicó aquí un centro para personas discapacitadas pues fue Democracia Orensana. De aquellas, pues nosotros, bueno, se habló con muchas familias y creo que fuimos el primer grupo político en que trajo a pleno este tema. Fue creo que en marzo del año 2016, o sea que unos 8 meses antes de lo de la Xunta de Galicia, ¿no? Y se trajo aquí en este mismo pleno, cuando un servidor estaba en la oposición y estábamos allí pues 8 concejales en el año 2016. Con lo cual fuimos los primeros en reivindicar este tema. Lo medible y no supinable está obviamente ahí ese pleno oficial. A partir de ahí pues empezó a derivar un poco el tema, ¿no? Obviamente simplemente estamos a la Xunta de Galicia porque es quien tiene que asumir el tema. Y una vez que eso demuestra cómo Ourense es la eterna discriminada, es decir, que resulta que en las demás provincias hay un centro de atención para personas discapacitadas continuo, independientemente de la edad, porque aquí teníamos uno que a los 21 años, como era creo que es el de Empelle, pues se tenían que marchar para casa, ¿no? Pero que tenían uno de continuo, sin límite de edad, Ourense no lo tenía, con lo cual es una discriminación absoluta de la Xunta de Galicia, porque en los demás sitios sí y aquí no. O sea, es intolerable como realmente nos están pisando de esa forma. El caso es que nosotros reivindicamos esto y a partir de aquí empezó un poco la polémica, ¿no? Se empezó a decir no ya un centro, que se hiciera un centro de atención para personas discapacitadas, independientemente de la edad, y gratuito,
sino que además tenía que ser de gestión pública. Y ahí es donde se le empezó a añadir una condición a ese centro en el que todos estamos de acuerdo que tiene que ser gratuito, de gran calidad, y obviamente lo importante de acceso gratuito y de gran calidad. Y ahí es donde se empezó con la polémica de que tenía que ser estrictamente público, ¿no? Repito, no es que nosotros defendamos una cosa u otra, sino que tiene que explicarlo la Xunta de Galicia por tener esa incoherencia, tener dos modelos distintos. Esto me recuerda cuando en el Concord no se admitía en Europa las primeras pruebas que se hicieron y querían implantarlo en India, porque en Europa todavía no estaba admitido el Concord por una serie de motivos. Y decía el de India, mire, genéticamente los de India somos distintos a los de Europa. Lo digo porque como aquí quieren poner el Concord y en Europa está prohibido, es por si es genéticamente los indios somos distintos, ¿no? Y esto es igual, tendría que la Xunta de Galicia explicar si los de Ourense somos genéticamente distintos, porque un modelo en toda Galicia menos en el de Ourense. Bueno, el caso es que a partir de ahí, en esta reivindicación que fue a más, le trajo muchísimas veces, acabamos enseguida, y entonces se empezó a politizar el tema. En el momento que tratamos un tema tan delicado como es el de tener pues, hijos discapacitados, en un tema tan delicado, pues, claro, es muy difícil debatir porque hay un tema moral tremendamente delicado. Entonces la gente, pues, con mucho pies de plomos a la hora de intercalar los debates. Y entonces esto seguramente fue aprovechado por ciertos arribistas y gente aprovechada, porque enseguida una persona que lideraba ese centro de atención a personas discapacitadas se pasó a la política y se metió en la lista de un partido político para ir de número 2, creo que de aquellos era en La Marea. Y fue realmente aquello vomitivo, decir, oye, ¿qué pasa? Tú estás en todos los sitios reclamando esto que es tan importante para mis hijos y en el momento que tengo notoriedad me meto y me voy de número 2 en La Marea. Y la asociación lo que hizo pues, fue relegarla de sus cargos porque hubo muchas protestas y realmente fue un gesto bastante feo. Y el caso es que al cabo de un tiempo aparece también una persona que es también al frente de este centro y se descubre hace poco que esta persona pues, estuvo con condenas de prisión por pederastia y también fue apartado, con lo cual, claro, es un liderazgo en este movimiento de dos personas que es realmente triste. Pero esas dos personas que han estado al frente de esta reivindicación no pueden empañar ni quitar la razón a lo que se reivindica de fondo, porque si no estaríamos haciendo un razonamiento ad hominem, es decir, que esas personas estén ahí, no pasa nada, es un error, se les quita y punto, no les quita la razón, nada. Pero ojo, también el drama que están sufriendo y el sacrificio todas esas familias tampoco les da la razón en todo lo que reivindiquen, porque si no estaríamos haciendo también un razonamiento ad hominem. Ni se la quita lo otro por lo malo, ni le dará razón. ¿Y qué es lo que quiero decir aquí? Lo que quiero decir aquí es que estas familias, influenciados por quien sea, están anteponiendo una premisa que dicen que lo público es mucho mejor que la gestión privada. Entonces, ¿qué ocurre? Están reduciendo un debate de siglos, un debate de siglos, incluso ya a inicios ya de los últimos siglos, pero que ha tenido especial bueno, pues, referentes en los debates de Keynes y de Hayek. Modelo más de gestión pública, modelo más de gestión privada. Bloque comunista, bloque capitalista. Y resulta que ese debate ideológico, donde hay multitud de partidos, ellos dicen, no, tiene que ser así porque es lo mejor. No, hombre, porque entonces lo que haces es anular la ideología de todos los partidos políticos. Es decir, es totalmente legítima la reivindicación de querer un centro igual que los demás en Galicia. Pero no puedes decir el cómo. Tendrás que pedir un centro gratuito y de la mejor calidad posible con los presupuestos autonómicos, bueno, que se manejan. Pero luego, el cómo no se puede uno meter en la ideología, porque si no, a los partidos políticos los estás anulando. Es decir, si nosotros creemos que la gestión privada es mejor que la pública, no es por decir, oiga, defienda usted la pública, hombre, no, el cómo me lo tendrá que decir a mí. Sí que es cierto que sí que hay que preguntar, oiga, ¿y por qué en Galicia es de una forma y en Ourense distinto? Eso sí que la Xunta lo tiene que responder, porque ahí hay una incoherencia. Pero en este caso, como es el caso de Democracia Ourensana, no nos pueden obligar ni a forzar a decir, oiga, exija usted que sea público. No, yo exigiré que sea lo mejor. Pero si yo creo que el sistema privado es mejor que el público, no me puede anular nuestra ideología. Nosotros queremos lo mejor para sus hijos, por eso no anteponemos la premisa de que lo público tenga que ser la condición sine qua non. Y por eso estamos en política, es nuestra visión. Ojo, yo no soy hipócrita,
Pero el Partido Popular sí que es hipócrita, porque han dicho un discurso en la Diputación y un discurso distinto aquí a nivel local y luego en la Xunta hacen otra cosa. Pero es que el PSOE y el Bloque les están engañando, les están utilizando a ustedes en un tema tan delicado para intentar ganar terreno político. Pero ellos son unos hipócritas, porque son los primeros que no creen en la gestión pública. Porque ahora están pidiendo Muface para todos los funcionarios. Oiga, si la gestión privada es lo mejor, perdón, si la gestión pública es lo mejor, ¿por qué pide Muface el PSOE? ¿Por qué quieren los funcionarios Muface? Si resulta que lo público es lo mejor, ay, no, para nosotros queremos lo privado. Y luego sí, para las personas del centro de atención discapacitadas, no, ahí sí, para eso lo público es lo mejor. ¿Y por qué no quieres tú lo mejor? No, yo quiero Muface porque me dan cita el día siguiente. Y si voy a la Seguridad Social me tardan cita en dar 8 meses para mirar un menisco. Y en Muface voy ahí a la sala en 10 y me atienden el día siguiente. O sea que quieren un discurso, hacen distinto. Y el Bloque exactamente lo mismo, porque habla de remunicipalizar, pero donde gobierna es casi todo privado. Hace poco trajimos aquí, o hablamos de recuperar la gestión pública de la Plaza de Abastos y dijeron, no, está muy bien como está externalizada privada. Y donde gobiernan en Pontevedra acaban de privatizar, sacar ahora la licitación del agua. Y ahora de la basura, todo privado, nada público. Y donde están en Santiago, lo mismo. Entonces, hombre, aquí lo que hay es una hipocresía absoluta y utilizan su drama y realmente el sacrificio y la vida de estas personas para utilizar y ganar debate político. Pues ustedes son unos auténticos hipócritas. Y si no responden a estas preguntas, ¿por qué en otros modelos ustedes defienden lo privado? Ah, no, cuando hablo de las personas que tienen un hijo con discapacidades, ahí defiendo lo público. Tú lo que tienes es morro. Y es lo que tenemos que decir en este sentido. Creemos que hay incoherencias en todos esos partidos. El PP, porque es el que tiene el mando, y hace una cosa distinta. Y según el foro, pues dice una cosa. Y el PSOE y el Bloque, porque utilizan esto como munición, cuando realmente ellos no creen en la gestión pública. Porque ya he dado esos ejemplos de cómo lo hacen en otros ámbitos. Vamos ya con el segundo turno. Por favor, Natalia. Ben. Parece que hoxe Democracia Orensana decidiu falar blanquearse nun tema tan sensible. Houbérame gustado que outro día, cando se debatía este tema no Parlamento de Galicia, o seu diputado, que iba a poñer Ourense no mapa, iba a loitar por todas as inversións da Xunta en Ourense, non se metera debaixo dunha mesa e non dera a cara, señor alcalde. E como vostede tamén recolleu cable neste mesmo salón de plenos, donde fai pouco debatemos unha moción para pedir esa xestión pública e directa, e se abstivo vostede e o seu grupo municipal. O sea, aquí o único hipócrita é vostede. Logo, o Partido Popular, por suposto, demostrou que lle faltou valentía política e que non son de fiar. Esta reivindicación non leva só unha década. Estos paisenais levan case 40 anos, en moitos casos, loitando por ese CAP. E todos acordamos, si a Xunta de Galicia investiu casi 10 millóns de euros nese centro, pero vostedes asinaron como resto de formacións políticas e deron a súa palabra de que cando chegara a hora da verdade esa xestión ia ser pública e directa, porque eles falan con coñecemento de causa e eles son os máis afectados por esta decisión. E que fixeron? Persoalmente, vostedes, en privado, todas as persoas do Partido Popular de Ourense avalaban que iso fora así, pero foron cobardes. E máis, o mellor exemplo está na Deputación Provincial. O seu peso político na Xunta de Galicia e na provincia é cero. Nin sequera tuveron a valentía, como diputados e diputadas de Ourense, de defender o CAP no Parlamento de Galicia. A min paréceme lamentable faltar a palabra. Esta é a maior reivindicación social de Ourense na última década. E, por suposto, nos nunca, vostede sí, porque vostede é capaz, porque hasta neste tema lle falta humanidade. Nos nunca xamais utilizamos a nadie para unha cuestión política, e menos neste tema. Vostede sí, ten hoxe unha falta de escrúpulos total cando vostede di que foi o primeiro en reivindicar o CAP. E logo recolleu cable, verdade? Vostede foi á Xunta de Galicia a reivindicar que iso fora así? Non, vostede tamén está sometido ao yugo do Partido Popular, porque vostedes e o Partido Popular son o mesmo, vostede outra sucursal. Se tivéramos un alcalde, un goberno municipal que realmente defendera o importante para Ourense, estaríamos a falar de outra maneira.
Temos un residuo de democracia ourensana no Parlamento que o único que fai é darlle a bendición ao Partido Popular. Igual que un Partido Popular en Ourense que non é capaz de defender a causa máis importante da última década e reivindicar Ourense. Se non están de acordo, fáganos saber. Ás veces non é só pensar en política, hai que enfrentarse a cuestións que merecen a pena, independentemente do que pense o noso partido. Porque sí merece a pena, sí merece a pena. Para nós, hoxe, volvémolo a traer, o gallá rectifiquen, e o gallá todas esas palabras baleiras. Saben vostedes que as familias e os afectados están fartos de oír calidade, garantías, vanguarda. Eles coñecen perfectamente como funcionan esos centros, levan anos agardando por isto. Este centro, con esa xestión de vanguarda, non vai responder ás expectativas e moitos pais e nais non van a levar os seus fillos e fillas a ese centro. E o saben perfectamente e non entramos en cuestión do traballo das entidades sociais, en absoluto. Parécenos unha cortina de fume para tapar que non son capaces de cumplir a súa palabra. Dous segundos. Perdón, cos que máis o necesitan agora mesmo. Sexan valentes, loiten hasta o final e o gallá podamos conseguir o que levan demandando. Agora xa é tarde para subirse ao carro, señor alcalde. Nosotros non nos vimos al carro, que fuimos los primeros en reivindicar. Pero bueno, non me voy a repetir el primer discurso. Por favor, perdón un segundo. Señor Seara de Benega, cuando quiera. Home, vostede fala de incoherencias. Vostedes abstivéronse no Concello, votaron a favor na Deputación, hicieron el mudito en el Parlamento galego. Sí, pero vostede calou, non abriu nin a boca. E agora fixo o que se ven a coñecer como un manquiña. É dicir, e lo mismo que te digo unha cosa, te digo la outra. Bueno, si quere realmente saber se a xestión pública é mellor que a privada, simplemente ten que ir os informes dos organismos oficiais. Recoméndolle que se lea o informe do Consello de Contas. Mire, os que teñen que pedir perdón, señora Ana, son vostedes, pero non só pedir perdón, van ter que dar moitas explicacións, porque a sociedade vaillas demandar. No expediente de contratación figura un informe que di: na actualidade, a Xunta de Galicia dispón do financiamento necesario para a prestación do servizo obxecto do contrato, pero non dispón de medios persoais e materiais axeitados para levar a cabo as distintas prestacións que compoñen o obxecto do contrato, polo que resulta necesario acudir á contratación deste tipo de servizos a empresas que reúnan os requisitos para realizalos. Mais abaixo matizan que este centro directivo considera necesario acudir ao procedimento de contratación reservado a entidades de iniciativa social. Pero minten, mire. E a realidade dos datos deixos en evidencia. Abonda con ir á páxina da Xunta para comprobar que claro que hai persoal cualificado suficiente nas listas de contratación. E se non fora así, como é que na pandemia foi persoal propio da Consellería a que lle sacou as castañas do lume ás residencias privadas intervidas e xestionadas en moitos casos por entidades en ánimo de lucro? Eu fagolles unha pregunta. Se hai persoal cualificado nas listas de contratación da Xunta, como é obvio, e pódese constatar, e, por tanto, a Xunta está en disposición de pôr en marcha este centro en poucos días, por que xestionalo a través de intermediarios, sexan ou non entidades sociais? Porque se empeñan en implantar un modelo que non é o que a sociedade de Ourense quere e as familias demandan. Lémbrolle o das 50.000 sinaturas. Isto non é un capricho. Os servizos públicos son o garante de dereitos e liberdades e unha peza fundamental do estado de benestar. E quero dirixirme á plataforma, ás nais e pais que levan loitando denodadamente sen descanso ao longo destes anos. Sei que estades profundamente decepcionados, que non entendedes o porqué desta decisión, desta diferencia de trato por parte do goberno galego, mais é momento de pôr en valor todo o que levades aportando á sociedade, porque a sociedade de Ourense ten que saber, e isto non é mérito de Democracia Ourensana, nin do Bloque, nin do Partido Popular, que se fixo o CAP en Barrocás é grazas a vos, ao voso tesón e a vosa loita sin cuartel. Dicía alguén que as loitas que se perden son aquelas que non se dan.
Lembrades que desde o goberno galego dixeron que ian pechar o paritorio de Verín? Pois pasaron 5 anos daquela e desde entón até hoxe naceron nel 500 nenos e nenas. E remato cunha frase do escritor e humanista José Luis Sampedro. As batallas hai que dalas, gáñense ou pérdanse, porque dalas é o que dignifica. O triunfo verdadeiro non está en gañar, está en camiñar con dignidade en dirección aos nosos desexos. Se alguén ten camiñado con dignidade neste tortuoso e empinado camiño, é a plataforma Procap, as nais e pais da plataforma. Hai moito andado, así que nais e pais para atrás só para coller impulso. A continuación, BNG, Ana Méndez. Perdón, Partido Popular, Ana Méndez, disculpa. Con respecto ao mantra señor alcalde, de que Ourense é a última cidade de Ourense, perdón, a última cidade con respecto ao interese da Xunta de Galicia, simplemente lle vou dar 4 datos, teño un montón máis, pero non vou estar aquí 2 minutos falando diso. A provincia de Ourense é a máis beneficiada do plan de investimentos do Consorcio para a Construcción e Reforma de Centros Sociais Municipais, cun total de 16 concellos seleccionados en un financiamento de 12 millóns de euros. O 40% das casas niño que están financiadas pola Xunta que hai en Galicia están na provincia de Ourense. O Goberno galego pon a disposición dos concellos ourensás un total de 1,4 millóns de horas de SAF, polas que achega 16,7 millóns de euros anuais. Os maiores de Ourense contan con 4.450 prazas públicas de atención residencial e centro de día para persoas maiores, as que haberá que sumar agora as 120 prazas da residencia que a Fundación Amancio Ortega vai construir na cidade das Burgas, etcétera, etcétera, etcétera. Podo seguir. Volvo a repetir que aceptamos todos os debates políticos. Tildar e xogar coa falta de humanidade me parece de moita baixeza, pero, bueno, vostedes, Bloque e PSOE sigan co mesmo. Non somos o Partido Popular os que queremos politizar este tema, son vostedes atacando a xestión privada, cando, ademais, repito, volven estar confundidos porque non é unha empresa privada que vai xestionar o CAP, senón que van ser entidades sociais. E parece mentira que veñan agora arremetendo contra as xestións privadas, cando vostedes externalizaron o 70% das prazas de residencias cando cogobernaban na Xunta, ou cando vostedes privatizan o SAF na maioría dos concellos nos que gobernan. Un servizo, o SAF, que tamén atende a persoas vulnerables como son os maiores, en especial as persoas dependentes. E tamén parece mentira que veñan hoxe aquí o Partido Socialista e o BNG outra vez poñendo en dúbida que unha entidade social poida xestionar o CAP, cando a semana pasada, creo recordar, o subdelegado do Goberno en Ourense visitou o centro de Aspanas destacando o compromiso social desta entidade. En fin, volvo a repetir que o máis importante, o que realmente ten sentido aquí, é que podolles asegurar que as cousas, e podolles asegurar as familias, que realmente son as que importan, que nos den a Xunta de Galicia, a Deputación de Ourense e o Partido Popular, o todo o grupo do Partido Popular, un voto de confianza, porque lles aseguro que van estar moi, moi, moi ben coidados, con total seguridade. Moitas grazas. Bueno, no voy a repetirme en los argumentos que dije en primera intervención, simplemente le voy a replicar a lo que han dicho ya de forma específica, ¿no? El Partido Socialista habla de que nosotros de falta de escrúpulos, no sé, creo que fue muy claro en mi primera intervención, es una afirmación gratuita.
de que recogimos cable. Oiga, nosotros pedimos, fuimos los primeros de esta moción y luego depende de la Xunta de Galicia el que esto se haga. Nosotros no vamos a ir allí a poner los ladrillos. Nuestra labor creo que se hizo inicialmente, es competencia de la Xunta de Galicia y creo que fuimos los primeros en reivindicar y no es nuestra competencia. Dijo usted una frase muy interesante que dijo que nosotros en el Parlamento de Galicia tenemos dijo usted, Natalia del PSOE, que nosotros en el Parlamento de Galicia tenemos un residuo de democracia orensana. Pues mire, tenemos el mismo residuo que el Partido Socialista. Hemos conseguido por la provincia de Ourense un diputado, igual que el Partido Socialista. Tenemos el mismo residuo. Fíjese usted, uno y uno, por Ourense. Con la diferencia, ustedes son un partido nacional con resultados tristísimos y nosotros hemos hecho historia al ser un partido de Ourense que se cuela en el Parlamento. Y después me llama la atención que usted hable de escrúpulos cuando resulta que en el servicio de asistencia a domicilio ustedes tuvieron el escándalo con aquel cónsul de Marfil que estuvo en fuga y captura con doble facturación y ustedes que tuvieron aquella historia con asistencia a domicilio haciendo doble facturación en atender a la gente necesitada en casa, que venga el PSOE, que venga a hablar a nosotros de falta de escrúpulos. BNG, el BNG nos dice que una cosa, dice, oiga, el tema de debate público y privado ya lo zanjó el Consejo de Contas diciendo que lo público es mejor. Oiga, llamen ustedes a Harvard, a Oxford y a las mejores universidades del mundo que ya está solucionado el debate. El Consejo de Contas de Galicia dice que lo público es mejor. Entonces, por favor, avisar a Harvard, a Stanford, a Yale, a todas esas universidades que acabó ese tema. Ya está zanjado el debate. Y luego me hace gracia también con el tema de la abstención. Mire usted, nosotros intentamos ser coherentes en este tema y solemos abstenernos en este tema y en la Diputación hace un par de meses, que fue el reglamento nuevo del PP, ustedes llegaron a un acuerdo con el PP, PSOE, BNG y PP, para hacer una especie de declaración conjunta y nosotros, ya que el PP se había plegado para no manchar el tema, para que pareciera una unidad, dijimos, por nosotros no va a ser, y entonces obviamente hicimos eso. Pero nuestro discurso siempre es el mismo, tanto en la Xunta de Galicia como en la Diputación como en el Concello de Ourense. Porque nosotros nunca anteponemos lo público a lo privado. Y luego el Partido Popular me viene aquí con el tema de decir que Ourense no está discriminado y saca una serie de datos. Pero como bien dijo Armando Gea en una intervención en la Xunta de Galicia, en el Parlamento, oiga, la discriminación de Ourense no se mide dando datos, se mide en relación a los demás. Es decir, usted no puede decir qué inversiones ha hecho en Ourense. Usted tendrá que comparar lo que ha hecho en Ourense con las demás provincias y el número de habitantes. Y luego ocurre, hay una serie de temas que dicen, que aquí somos líderes. Hombre, aquí somos líderes en el tema que hablaba usted, no sé si que dijo en algunos temas, claro, pero en otros, muchos más importantes, no lo somos. Y luego usted que me saque como la ampliación de plazas, sacar pecho de una donación que hace Amancio Ortega, pues hombre, tenga un poquito de menos de morro. Nada más, yo creo que ya hemos dicho este discurso. Decirles simplemente a todos ustedes tres que si ustedes defienden que la gestión pública es mucho mejor, piensen también esto, están insultando o menospreciando a todo el sector privado, que es el 80% de la población, cuando ustedes están diciendo eso. Por supuesto, el momento que digan, no, lo público es mejor, están ustedes diciendo que todos aquellos que no decidieron hacer una oposición, que son inferiores, que son menos competentes. Pues llame usted dónde se come ese discurso. Si lo público fuera lo mejor, si lo público fuera lo más eficaz, los equipos deportivos serían públicos. Ya habría oposiciones para lateral derecho del Real Madrid. Pero no las hay, porque es una aberración. ¿Me entiende? O sea, que dicen ustedes que lo público es lo mejor porque sí. Pues hagan un equipo de fútbol público. A ver, desciende temporada sí, temporada tal. Empieza en primera división y acaba en regional preferente. ¿Vale? Bueno, pues nada más. Vamos entonces a votar este tema, por favor. Vamos a votar la moción. ¿Votos a favor? Votos a favor de PSOE y BNG. Votos en contra es el Partido Popular y voto y abstención es de Democracia Ourensana. Muy bien. Vamos ya ahora con la segunda moción y la tercera que se debate. Es la 8.3 y la 8.4. La primera, que se va a debatir de forma conjunta. ¿Perdón? ¿Me equivoqué? Es la 8.4 y la 8.5, ¿vale? Entonces, la 8.4 es moción do Grupo Municipal do Bloco Nacionalista Galego relativa a celebración, promoción e divulgación do ano de Castelao en Ourense. E a 8.5 sería unha moción do Grupo Municipal do Partido Popular relativa á declaración de 2025 como
como ano Castelao con motivo da celebración do 75 aniversario do seu pasamento. Aquí creo que hai unha emenda, creo que é do PSOE, na 8.4, me parece. Nada, vamos todos a debatir conxuntamente. Un segundiño, empezará por o BNG Erea, verdad? Son 5 minutos cada un. Entón, primeiro é o BNG, pero despois xa é o Partido Popular, porque é un debate conxunto, vale? Despois é o PSOE e despois, finalmente, Democracia Sana. Invertímoslo, alteramos un poquinho a orden. Entón, por favor, Erea, cando queiras. Vale, bo día. Hoxe, desde o Grupo Municipal do BNG, traemos unha moción para que desde o Concello de Ourense se reivindique o ano 2025 como ano Castelao e tamén para que desde o Concello de Ourense se demande da Xunta de Galiza o recoñecemento de Castelao como primeiro presidente da Galiza. E traemos isto aquí porque queremos homenaxear a unha persoa que dedicou toda a súa vida a defender Galiza, a loitar polos dereitos nacionais e sociais deste pobo e deste país. E fronte quen quere silenciar o legado de Castelao, quen quere un Castelao sen ideoloxía, sen nacionalismo e sen patria, reivindicamos o Castelao que loitou incansablemente polos nosos dereitos, pola nosa dignidade nacional. O que foi deputado eleito nacionalista nas Cortes Republicanas, o fundador do Partido Galeguista, o Castelao que impulsou o Estatuto de Autonomía no ano 36, o Castelao presidente do Consello da Galiza no exilio. Reivindicamos o Castelao antifascista e nacionalista. E non abonda con facer o ano Castelao no 75 aniversario do seu pasamento. Non vale unha reivindicación baleira de contido e de memoria histórica. Di o Partido Popular na súa moción dun dos nosos persoeiros con maior representación simbólica para o noso pobo. Castelao non é unha representación simbólica baleira. É un exemplo de loita, é un exemplo de dignidade. Castelao viviu o desterro, a incautación de bens, a persecución política e o exilio por defender Galiza. Miren, na ditadura franquista teimaron con negar a figura de Castelao e isto, ademais, recóllese na nota da Dirección de Prensa en xaneiro de 1950. E agora, os vasalos da mesma bandeira continúan coa mesma teima. Falar en abstracto de legado político, de galeguismo, poñer o foco no seu valor artístico e negar que a súa produción literaria e toda a súa produción foi porque Castelao era plenamente político. E miren, Castelao non é nacionalista porque o diga o Bloque Nacionalista Galego, non. Castelao é nacionalista porque alá polo ano 1918 foi a Lugo a unha asamblea e fundaron as Irmandades da Fala, non? E na propia asamblea asinou do seu puño e letra un manifesto que recollía "Nós nomeámonos de hoxe para sempre nacionalistas galegos". Eu non creo nas casualidades, e moito menos nas que veñen das herdeiras de quen asinou aquela nota infame nos anos 50, de quen se alía con quen leva o fascismo por bandeira. E en épocas de trampismo sabemos que a desinformación e as malas formas de facer política están á orde do día. Pero nin nós, nin o pobo galego imos deixar que neguen o recoñecemento de Castelao como presidente de Galiza. No exilio, sí, pero presidente de Galiza. Porque negalo non é só unha falta de respecto á figura de Castelao, é tamén unha absoluta falta de respecto á memoria democrática deste país e á súa historia. Castelao é exemplo de resistencia e de compromiso por este país. É exemplo para moitas das que hoxe queremos continuar co seu legado, converter os ancellos en realidades e os ideais en feitos. Nos, hoxe traíamos esta moción coa mellor das intencións, con intención de reivindicar o legado de Castelao, que entendemos que segue plenamente, madre mía, que respectuosas sodes, tentela, sí. Que entendemos que segue plenamente vixente neste 2025, de reivindicar unha reparación histórica coa súa memoria, o recoñecemento de primeiro presidente da Galiza. E, honestamente, danos moitísima mágoa que o bipartidismo tradicional se poña de costas a isto. Uns facendo unha moción insípida e cínica, demostrando que seguen baixo as alas dun paxaro que un día protagonizou a bandeira do Estado. E outros facendo unha emenda para deturpar o sentido da nosa moción. Pedímosles que, por favor, retiren a emenda de sustitución porque é moito máis honesto definir a posición política que teñen que enmascarala. E pedimos que, se non se quere retirar, que se cambie de sustitución para a de engádega. E pedimos tamén a todos os grupos políticos que estamos hoxe aquí coherencia, esa que tivo Castelao durante toda a súa vida. Nunca renunciar ao que verdadeiramente pensamos e defendelo até as últimas consecuencias. Moitas grazas.
Gracias, Erea. Entonces, tal e como dixo o alcalde antes de marchar, Partido Popular vai a ser Pepe. Espera que poñemos o crono. Espera, ostra. Ahora. E sempre me trabuco, como estás, non ter xente ao lado, cando queiras. Bo día, gracias. Gracias, Aníbal. Bo día a todos. Ben, eu fai uns días lendo un artigo de opinión que me pasou unha compañeira, nel expresábase unha cuestión relacionada con este debate que se produciu no Parlamento de Galicia e que ahora se traslada ás corporacións, por lo menos a esta corporación, ¿no? Que era un debate máis histérico que histórico. Isto é o que decía na súa opinión a aquela periodista. Máis histérico que histórico. Eu, escoitando a máis nova, unha das mozas da corporación, eres tía máis nova? Ela, sí. Sorpréndeme moitísimo que este cargada desa ira e dese rencor que ven da época de épocas pasadas, non? Que afortunadamente ningún dos que estivemos aquí tivemos a desgracia de compartir eses momentos. En aqueles momentos, as persoas que tiveron a desgracia de vivir en un bando ou en outro, ou en ningún bando, pero que lles tocou a desgracia de sufrir a guerra e despois a dictadura, pois pasaron francamente mal e en aquel contexto a xente se desenvolvía dunha maneira diferente a como nos podemos desenvolver hoxe que vivimos en democracia, non? Por eso me sorprende que o Bloque Nacionalista Galego pretenda convertir o debate de Castelao nunha cuestión propia deles, como se só eles respetaran aos galegos e só eles se identificaran co pobo de Galicia, non? E me chama a atención que se van intentando aproveitar de símbolos, non? De símbolos que son dos galegos, pero eles sos asumen como propios, non? Pretenden quedarse con Rosalía, pretenden quedarse con Castelao, pretenden quedar con calquera símbolo que represente a Galicia, pero no político, desde na loita política, logo nunca chegan a acadar o que é o resultado de unhas eleccións, de ganar unhas eleccións e de presidir Galicia. Por lo tanto, eu non quero faltarlles ao respeto ao Bloque Nacionalista Galego, pero me parece moi, non sei como definilo, pero grave ou triste ou histérico que a persoa máis nova deste salón de plenos se poña a falar das consecuencias da guerra civil, da dictadura e de todo o que pasou, desgraciadamente, neste país, porque exiliáronse moitísimas persoas de todos os bandos, e xente que non tiña ninguna carga política tamén se tivo que exiliar. Vostedes pretenden solo encuadrar a cuestión en un lado, para quedarse coa figura de Castelao. Miren, Castelao é unha persoa que representa claramente o pobo galego en todas as súas vertintes. Todos coincidimos en que así é. Todos coincidimos na labor que fixo mentras vivía en Galicia e na labor que fixo no exilio. Todos recoñecemos o seu papel naqueles momentos tan difíciles. Pero claro, se vostedes na moción veñen a decirnos que temos que decir que Castelao foi o primeiro presidente de Galicia, temos que dicir que históricamente eso non é así, porque o primeiro presidente de Galicia elexido polos galegos foi Gerardo Fernández Albor. Esta é a realidade. Que Castelao presidiu o Consello de Galicia en Montevideo e que foi un símbolo da liberdade naquel momento de represión en España. Eso é certo, e por eso o Parlamento de Galicia xa lle recoñeceu a Castelao ese papel no ano 2024 facendo ese recoñecemento público. Que Castelao foi e sigue sendo un ilustre, temos que darlo a coñecer nas xeracións vindeiras, é certo, e, polo tanto, a Administración Autonómica está a facer desde todas as áreas que lle corresponden dar a coñecer esa figura, pero que houve un feito histórico moi importante, que por unanimidade o Parlamento de Galicia, o primeiro Parlamento de Galicia, porque Castelao era fundamental para os galegos, decidiu por unanimidade traer os restos de Castelao e enterralo no cementerio de galegas e galegos ilustres. Isto foi o que decidiu o primeiro Parlamento elexido democráticamente en Galicia. E que vostedes ahora mesmo, señores e señoras do Bloque Nacionalista Galego, se aparten mesmo da Fundación Castelao, que pretende unificar o discurso en
precisamente para ensalzar a figura de Castelao e que plantexan un discurso e vostedes van por libre e contraprograman a propia fundación e van en contra do que o Parlamento pretende que seguir dándolle unanimidade á figura de Castelao e contraprograman en Pontevedra para non sumarse a esa unanimidade, é un problema que teñen vostedes, é un complexo que teñen vostedes, é unha cuota de mercado que pretenden vostedes acadar que non a dan acadado nunca. Espera, remata, Pepe. Desde Gerardo Fernández Albora hasta hoxe, mira que non levan vostedes dando a matraca co tema do nacionalismo entendido como entenden vostedes. E os galegos non se identifican con vostedes porque nunca conseguiron ser representantes desde o goberno de Galicia, salvo na coalición co Partido Socialista, e non lles quero falar desa etapa porque lles tendría que empezar a falar de outros símbolos que non lles van a gustar nada. Entonces, a min non me ofende vostede, doña Erea, porque me fale do páxaro da bandeira franquista, porque non me sinto para nada identificado con eso. Nin eu, nin os meus compañeiros. Nin os compañeiros do Parlamento de Galicia, que moitos anos despois daquela unanimidade do Parlamento siguen defendendo a figura de Castelao. É a súa guerra, non é a nosa. Moitas grazas. Por parte do Partido Socialista, Cristina Cruz, Cuando queiras. Bo día. Antes de comezar ca miña argumentación, quería comentarlle ao señor Araújo que non había dous bandos, había o goberno lexítimo e uns traidores o mesmo. Vou vos contar un conto triste. Así comenzaba un dos relatos de Castelao e así quero iniciar a miña argumentación. Vou contarvos un conto triste. Fai non tanto tempo, en febreiro de 2024, o PP vetou o uso do galego no Senado. En decembro dese mesmo ano, a Real Academia Galega responsabiliza o goberno do PP de levar o idioma galego ao borde do colapso. Agora, a Corporación Radio e Televisión de Galicia permite por primeira vez que nos exames de acceso non sexa necesario demostrar coñecementos de galego. Agora, o PP non loita porque o galego sexa lingua cooficial no Parlamento Europeo. Non vos riades porque o conto é triste. Neste pleno, o PP presenta unha moción que debatimos conxuntamente coa que trae o BNG, instando o goberno municipal que apoia a declaración do ano 2025 como ano Castelao. E nós estamos a favor de que así sexa, pero non podemos obviar todo o que dixen con anterioridade. Non se está comprometido con Galicia tan só por valorar un artista e un político como Castelao adicándolle un ano. A Xunta ten que traballar a prol da cultura galega, en todas as súas vertentes, na defensa do noso idioma, na defensa dos nosos recursos naturais, na defensa dunha educación pública de calidade, na defensa da memoria democrática, etc. Non vos riades porque o conto é triste. Castelao viviu, como dixo a miña compañeira, a experiencia da migración argentina cando era neno. Coñeceu o desterro en Badaxoz, como consecuencia da súa actividade política. Como sabemos, e se dixo aquí, a Guerra Civil atopouno en Madrid, onde estaba a tramitar o Estatuto de Autonomía de Galicia. Polo tanto, fiel á República, viuse obrigado ao exilio. A pesares diso, foi un incansável animador do galeguismo ata a súa morte no ano 1950. Para o PSDG, a figura de Castelao é incuestionable como pedra angular da nosa actual autonomía, a cal o noso partido sempre acatou, participou e colaborou para que fose a ferramenta pola que poidésemos medrar como unha sociedade xusta e moderna. Mais tamén é ferramenta que defende o noso profundo sentir galeguista. Non vos riades, foi Castelao o primeiro presidente do Consello de Galicia, unha institución creada no exilio en Montevideo da man de 4 deputados galegos. Creo que eran 25 elexidos pola Fronte Popular en Madrid. Antonio Alonso Ríos, Ramón Suárez Picayo, Elpidio Villaverde e integrouse posteriormente Alfredo Somoza. O Consello de Galicia foi unha entidade que aspirou a actuar como goberno galego no exilio durante a ditadura. Deste xeito, pretenderon continuar a legitimidade do autogoberno galego no exilio coa fin de manter vixente o aprobado no Estatuto de 1936. O propio Castelao escribe sempre en Galiza, no capítulo 18 seguinte: o goberno de Galiza somente pode existir cando Galiza mesma teña liberdade para exixilo. O PSDG está de acordo con todos os puntos da moción do BNG e o punto 1
propoñemos promover un estudo xurídico sobre a construción do goberno de Galicia no exilio, é dicir, que estamos de acordo coas nosas compañeiras e compañeros do BNG en que a falta de compromiso de recoñecemento a este gran escritor, pensador, pintor e intelectual non é algo illado neste Concello. A situación cultural en Ourense leva anos tamén sendo preocupante. Non se trata só de Castelao, senón dun abandono xeralizado da nosa riqueza cultural e patrimonial. Non vos riades, non, porque o caso é triste. Algúns partidos consideran que preservar o legado daquelo que forma a nosa propia identidade como pobo galego é banal, relegado ao folclore e á anécdota. Non, é importantísimo preservar a nosa lingua, o espírito que a obra de Castelao nos transmite, algo polo que el sempre loitou. É urxente, como xa comentamos noutras mocións, facer políticas culturais. O conto de Castelao que veño aludindo trata sobre unha muller que non era quen de ser nai e que morre xa velliña con ese pesadume, con esa mágoa de non cumprir os seus desexos e remata así. E no intre, doña Micaela esmoreceuse para sempre. Esperemos que a cultura galega, a nosa lingua, o recoñecemento de figuras tan cruciais para o noso pobo como a de Castelao non se esvaezan, xa que podemos ver na súa obra o que o pobo galego foi nunha época tan espantosa como a da guerra e a posguerra e recapacitar na forma en que se están facendo as cousas. Grazas. Gracias, Cris. Por parte do Grupo de Goberno de Democracia Ourensana, Armando Gea. Gracias. Cuando queiras. Gracias, Aníbal. Bueno, vou empezar dicindo que Castelao era moi riguroso, Demostrouno da maneira en que, bueno, aparte de que era un funcionario, e nos funcionarios, pois, supónselle esa rigurosidade, ese respeto polos procedementos, ese respeto pola legalidade, demostrou a súa rigurosidade e a súa capacidade de traballo na maneira en que levou a tramitación do estatuto. Vou obviar xa todas as súas características de dibuixante, de escritor, de músico, de humorista, bueno, voume centrar ahora mesmo, como tempo moi limitado, no tema do estatuto, non? Do que seguiu. A idea dunha Galicia federal xa viña de atrás, xa da época da gloriosa do siglo XIX, esa orga xa había tido pois unhas intencións parecidas e outros, pero o Partido Galeguista con Castelao levou a cuestión á práctica. Fixo unhos estudios xurídicos profundísimos, asesorouse con expertos xurídicos e redactou un estatuto rigurosísimo que despois levou aos concellos, fixo unha xuntanza de concellos, fixo un plebiscito que levou un traballo titánico, mirando cos ollos de hoxe, unhas campañas, unhos mítins, e, bueno, aprobouse cun apoio impresionante, e o último trámite, que era leválo a Cortes, a súa aprobación definitiva por parte do goberno republicano, que iba impecable, vámoslo decir, de feito, nas últimas eleccións nas que saliu elexido en coalición co Frente Popular, lembremos que por o Partido Galeguista non sacaran nada, e cando foran coa coalición democrática, pois, ainda non foran co Partido Galeguista, habían ido precisamente en coalición co Frente Popular coa promesa previa por parte dos republicanos de que lle aprobaran o estatuto si ganaban as eleccións. Eso, a súa vez, tuvo unha serie de conflitos no propio Partido Galeguista, que fixo, entre outras cousas, dimitir separarse a Vicente Risco, etc. Bueno, faltaba solamente ese trámite, pero temos que saber que efectivamente nunca foi aprobado o Instituto. Admitiuse a trámite, o que tamén é importante, unha proba de rigurosidade coa que iba redactado o Estatuto de Galicia nese momento. Admitiuse a trámite por parte das Cortes Republicanas, pero xa sabemos o que pasou. Estoupou a Guerra Civil do Estatuto de Autonomía
todo ese inxente traballo que fixera Castelao, sobre todo, e a outros compañeros do Partido Galeguista, quedou aí, como se dicía a veces, morto na orilla, non? A punto de ser aprobado. Non podemos saber tampouco a ciencia cierta se as Cortes Republicanas o houberan aprobado definitivamente. Probablemente sí, porque formara parte do trato que fixeran para que o Partido Galeguista se presentara polo Frente Popular, que lle saliu caro despois a toda a xente do Partido Galeguista, como todos vostedes saben. Bueno, a partir de aí, veo a guerra, Castelao pillou no Madrid e quedou no bando na parte republicana, fixo dibuxos, un famoso álbum de milicianos e outros para a República, despois veo o exilio persoal en Sudamérica. Falaba a portavoz do BNG de goberno de exilio de Galicia. Non, home, non é certo. Mire, Galicia non tiña goberno de seu. De feito, dice Castelao, Galicia terá goberno cando, etc. Non, tiñan gobernos de seu o País Vasco e Cataluña. Estaban exilados en Europa, o Lendakari e o presidente da Generalitat. Pero o de Galicia non era un goberno no exilio, porque Galicia non tiña, naquel momento, goberno de seu, que era polo que estaba loitando precisamente Castelao, que, por certo, loitaba por unha república federal. O sea, Castelao non era realmente separatista, Castelao era federalista, que era o que buscaba naquel momento, unha federación dos povos de España, nos que, por certo, incluía a Portugal, como saben. Bueno, o que sucede é que despois, cando... Bueno, isto non dá tempo a nada. Sigue un pouquiño ou sigues na segunda mellor? Na segunda, venga. Pois, vamos para a segunda quenda de intervencións por parte do Bloque Nacionalista Galego. Erea, cando queiras. Espera, que baixo un minuto. Aí tes. Sí. Primeiro que, bueno, ocorreuseme, mentre escoitaba falar a Pepe, que estes días estuve vendo unha serie que se chama Mad Men, que, bueno, xa vira no seu momento, pero, bueno, que fala de Estados Unidos na época da publicidade, nos anos 60, e, bueno, pois as mulleres acaban de incorporarse ao mundo do traballo e úsase moito esa palabra de histérica, entón eu agradecía que, por favor, procuren non empregala comigo e tamén, se pode ser, que deixen de infantilizarme, non? Porque eu vou facer 30 anos e non sei en que momento lle parece ben ao Partido Popular que me vote a poboación de Ourense, senón preguntámoslle en 2027 seguro, pero a mí pareceme un pouco colmo que se me infantilice e que eu non poida falar de X cousas porque teño menos de 30 anos. Eu creo que non se lle cuestionou a miña outra compañera, que eu tamén a vexo super joven. Non, pero creo que se me fai a mí, non entendo moi ben por qué, e creo que ademais por motivos moi errados. Nada, eu sobre o paxaro que mencionei antes, eu non sei se están baixo as súas alas ou se non, desde logo a ala agárranlla, porque gobernan con el todas as veces que poden, non? E ademais é que o PP tan sequera condenou o franquismo, tan sequera fixo algo pola memoria histórica neste país, aparte de poñerse en contra. Entón, onde honran a Castelao? Porque están buscando que se repare o espolio dos seus bens? Pregunto, non, están buscando que se retire o expediente franquista que o condena. É que, onde están reparando a Castelao? E logo non podemos reivindicalo nós porque non é noso, é de todos os galegos e as galegas. Precisamente, de todos os galegos e as galegas. E iso é o que estamos reivindicando. E o que comentabas agora, Armando, é certo que Castelao tivo un procedimento impoluto para tramitar o Estatuto de Autonomía, pero tamén é certo que a Castelao votou máis de 1 millón de persoas neste país e que eso debería avalalo se non pasara o que pasou e non houbera un golpe de Estado e unha ditadura franquista para que legitimase o goberno galego. E isto, pois claro que non vai a apañar nada, pero é un recoñecemento simbólico dunha realidade que chegou porque se votou ese Estatuto de Autonomía no 36 e tiña que levarse a Madrid para que se ratificara. Entón, por suposto que o goberno do Consello de Galiza no 44, que por certo foi o ano de publicación do Sempre en Galiza, recomendolle moito que o lean, porque faltalles. Iso, que o goberno que se constituíu, o Consello de Galiza no ano 44 en Montevideo, era o goberno galego no exilio, e así o dixeron moitas veces. Bueno, pois nada.
Entón, iso, a verdade é que nós aspiramos a que saia adiante esta moción, a que este ano aprendamos moitas cousas de Castelao, que de verdade tamén se faga traballo desde o Concello de Ourense, que en algún momento, porque está claro que non vai ser neste pleno, se recoñeza a súa figura como primeiro presidente da Galiza, porque os povos que non coñecen a súa historia están condenados a repetila, e tamén aproveito para recomendarvos moito que busquedes a figura de Virxinia Pereira, que alén de ser a compañeira de vida de Castelao, tamén era unha antifranquista convencida e outra ideóloga que vale moitísimo a pena por coñecer. Obrigada. Gracias, Erea. Turno de Pepe Araujo. Espera que damos o crono. Cando queiras, Pepe. Aí che vai. Gracias, Aníbal. Ben, eu pidolle disculpas a portavoz do Bloque Nacionalista Galego porque non pretendía ofendela por nova, ao contrario, vexo a moza e sobradamente preparada e non teño nada que decir. O que digo que me sorprende que sendo tan moza este cargada desa ira, dese odio de épocas pasadas que vostede non, como eu afortunadamente non vivimos, porque se nos poñemos a analizar as familias, eu podolle decir que no meu caso houve familiares que tiveron que exiliar, os meus tatarabuelos morreron nun barco que se afundiu antes de chegar a Cuba, o meu abuelo foi cortar caña a Cuba, os meus tíos están enterrados todos en Buenos Aires, que dicir que todos, e é un momento histórico que desgraciadamente lles tocou vivir, non? Pero no que penso que están vostedes errados, pero sigan, si queren, por o mesmo camiño que os demais estamos encantados, e que se queiran clasificar entre galegos bons e galegos malos. Nós somos os bons e os outros son os galegos malos, porque, afortunadamente, o pobo galego non lle compra ese discurso, e o pobo galego foi elexindo democráticamente, eso, así me gusta, con esperanza. O pobo galego foi elexindo democráticamente os seus presidentes, e non quero recordarlles que, ademais de Xerardo Fernández Albor, pois Manuel Fraga, Alberto Núñez e José Alfonso Rueda, presidentes do Partido Popular e presidentes de Galicia, pois foron quenes foron xestionando o autogoberno que hoxe temos e dotando a Galicia da dignidade que agora se nos ve no resto do mundo. E tamén no idioma, e tamén na cultura, e a industria cultural galega funciona extraordinariamente ben, por moito que a vostedes lles pese. E non llevo a falar de como ten tratado o Partido Popular os emigrantes, como se ten dedicado o Partido Popular a cuidar dos galegos que están no exterior e dos galegos que retornan, porque lles quero recordar ahora mesmo que, falando de migración e falando de retorno, os únicos que están ahora mesmo apoiando os galegos que retornan de países como Venezuela, amigos seus, os de Venezuela, pois son o Partido Popular. Así que tampouco nos poden dar tantas clases. E a partir de aí, saúde e sorte. Eu pediríalle ao goberno local que promova a través das diferentes concellerías que propoñemos na moción. Luis Seara que te... No, pero non me molesta, non pasa nada. Digo que lle propondría ao goberno local que a partir de xa nos poñemos a traballar precisamente no que propón o Parlamento de Galicia que dedicarlle este ano a figura de Castelao. Moitas gracias. Non llevamos a votar a favor da moción, por suposto, e tampouco llevamos a votar a favor ainda que acepten a emenda que lles fai o Partido Socialista. Gracias. Gracias, Pepe. Por parte do Partido Socialista, segunda quenda para Cristina Cruz. Espera, que se poño o tempo. Cando queiras, Cristina. Sí, nada, unha apreciación ao señor Armando Gea, sin que sirva de precedente, que sí que o Estatuto de Autonomía de Galiza sí que foi aprobado a piques do inicio da Guerra Civil. O que ocorreu é que esa Guerra Civil propiciou que non se levaran a cabo eleccións en Galicia para conformar goberno de seu. Vale? Entón, eso quería deixalo claro, sumarme a todos en pedirlle, rogarlle ao Concello que se fagan actividades, que se faga unha programación para incentivar, para dar a coñecer, para incidir na figura de Castelao. Porque se algo se saca en limpo deste tipo de mocións, deste tipo de reivindicacións, é esa chega a estes personaxes ilustres que fan que aprendamos do pasado para que o presente e o futuro sexan moito mellor e non cometamos os mesmos erros. Grazas a todos.
Gracias, Cristina. Última quenda para, neste caso, por Democracia Orensana, Armando Gea, cando queiras. Bueno, como o tempo é moi escaso, decir que, mira, Castelao era tan riguroso que posiblemente sería o primeiro en tomarse a broma a proposta do BNG, non? Non se pode votar que Castelao fose presidente de Galicia, como tampouco se pode votar que a guerra civil a ganase o goberno republicano. A historia é a que é, e non se pode votar. Sí, que quere, que traemos a votar quen ganou a guerra. Non, a historia está escrita. Non, foi unha guerra. Houve un golpe de Estado fallido que devengou nunha guerra civil. Houve un golpe de Estado, pero o golpe de Estado fallou. Luís Herea. O golpe de Estado fallou e derivou nunha guerra. Por favor, pero deixa de falar. Foi guerra civil. Luís. Por favor, Luís, que non quero... corta o tempo. Foi unha guerra civil. Por favor, Luís. Non me gustaría ter que tomar outra medida, pero xa está, sí, non te preocupes. Tú expláyate, non hai problema. É que parece ser que só poden falar e ler deste. Eu, por aproveitar ben o tempo, resumo rápido, porque senón non dá tempo a desarrollar as ideas. Respeten a historia, o que non pode ser, é que dentro de... Luís, tes un aviso. O Bloque pretende que dentro de 4 ou 5 anos os rapaces que van ao colexio que estudien no seu libro de historia que Castelao foi o primeiro presidente de Galicia. Eso é unha falsidade histórica e non se pode permitir. Que estamos en 1984 de Orwell, que reescribían a historia cada día. Castelao foi presidente do Consello de Galicia, que foi unha cousa promovida a instancias do Lendakari, para que, como pensaban que os americanos iban a facer caer a Franco, pois, como pensaban eso, ter preparada unha cuestión para unha cuestión federal, pero claro, despois os americanos deixaron tranquilo a Franco, o famoso abrazo entre Eisenhower e Franco, e entonces, claro, a cousa quedou morta. Castelao fixo todo o que pudo, constituiu o Consello de Galicia, que tampouco tuvo tanta representatividade galega como pensan. Eran 25 diputados galegos que tratou de poñer de acordo e só se escribiron uns poucos, como todos vostedes saben. En todo caso, o tema morreu. O Parlamento, reconocémoslle, efectivamente, ao Consello de Galicia como precursor do goberno galego, ou como protoxunta, ou como protoparlamento, ou como queiran chamar. E iso sí que se lle acepta, e hai que lle aceptar. Pero nada máis, non podemos decir que foi o primeiro presidente galego, porque o presidente é un presidente dunha institución, e a institución non existía. Castelao tiña moi clara a diferencia entre revolución e institución. As revolucións levan despois o enfriamiento da institucionalización. Nunca se chegou a institucionar hasta os anos 70, hasta a transición, Galicia como realidade política. E iso sería o Castelao o primeiro en aceptalo, pola rigurosidade que tiña, como dixen antes. Entón, non podemos aceptar, porque ademais é unha falsedade histórica, que non se pode, derivaríamos en algo orwelliano se aceptamos isto. Sencillamente decir que lóxicamente, apoiar todas as accións que leven ao coñecemento obxectivo e histórico de Castelao, non a súa idolatrización. Unha cousa son as idolatrías e outra cousa son as admiracións e as valoracións dos personaxes históricos. E aquí o que parece pretender o BNG é que convertamos a Castelao nunha especie de ídolo, que lle poñamos un santuario e que lle poñamos un cirio. Non, Castelao non merece eso. Castelao non merece eso. Castelao foi un loitador. Unha cousa boa que tuvo Castelao foi que conseguiu un amplio consenso nunha época en a que todo o mundo estaba contra todo o mundo, había unhas polarizacións inmensas. Espera, remata Canabras. Castelao acabou sendo recoñecido, como foi sendo recoñecido precisamente porque foi o máis tolerante de todos, o que máis conseguiu consensuar naqueles momentos difíciles as cousas. Xuntou agrarios, xuntou republicanos, xuntou, etc. E nada, pois decir que, por resumir, vamos a votar a favor da emenda do PSOE, se se somete a votación,
porque non estaría demais un estudio que eu estou seguro de que, porque ademais xa se pronunciaron nestes días na prensa historiadores, un concretamente de Ourense, Vázquez Monxardín, que falou, que a pouco máis calificou de ocurrencia a proposta do PSOE, e outros profesores universitarios que xa escribiron sobre a idea. Pero, bueno, votaremos a favor da emenda do PSOE. Absteñerémonos na do bloque, porque sí que estamos de acordo co resto das cousas que se piden. Aquí meten o tema do ómnibus, non, como pasou en Madrid, e votaremos a favor da do Partido Popular, nada máis. Perfecto, pois rematou o debate intenso por outra parte, e sometemos á votación. Aquí sí que vou a tutelar, voulle dar traballo a Luís no último día. Como procedemos entonces? Primeiro... Bueno, es que lo primero es que no se ha pronunciado con mucha claridad, a mi juicio, doña Erea, porque en lugar de decir si aceptaban o no aceptaban la enmienda presentada por el Partido Socialista, si me deja, termino. En lugar de decir si aceptaban o no aceptaban la enmienda, lo que les ha pedido ha sido que la retiren o que la cambien, para que en lugar de ser de sustitución, que fuera modificación. Doña Cristina no se ha pronunciado, entiendo yo que no ha aceptado su solicitud, de tal manera que lo que le correspondería a usted es ratificar si aceptan o no aceptan la enmienda como está presentada. ¿No aceptan la enmienda? Pues entonces tienen ustedes que votar primero la enmienda. Primero la enmienda. En el caso de que la enmienda salga aprobada, ya no se aprueba la moción. En el caso de que no se aprueba la enmienda, tienen que pasar ustedes a la votación de la moción. Pues sometemos a votación la enmienda entonces. La enmienda del Partido Socialista, votos a favor. Democracia Orensana y Partido Socialista. Votos en contra. Partido Popular y, bueno, ahora hay que sumar. Sí. O sea, se acepta. Se acepta la enmienda. El siguiente punto, entonces, ahora. Votamos. Sí. Ya que es la última vez. Ha quedado aprobada la moción en la redacción dada por la enmienda que es la que ha sido aprobada. Entonces ya no se vota esa moción y pasamos a votar la moción presentada por el Partido Popular. Muchas gracias, Luis. Trabajo en tu último día. ¿Votos a favor de la enmienda del Partido Popular? De la moción del Partido Popular. Democracia Orensana, Partido Popular, por unanimidad. Bueno, pues pasamos al siguiente punto del Pleno, que es el punto 8.6, moción del Grupo Municipal Socialista para instar al Gobierno municipal a comprometerse e impulsar todas las acciones necesarias para dar cumplimiento a las demandas de la vecindad del barrio de Vistahermosa en este año 2025. Va a defender esta moción Natalia Beneitez. Espera que sumo un minuto. Cuando queiras, Natalia. O fío de Castelao, se hai unha frase que lle pega moito a isto é mexan por nós e din que chove. Se podía ser o eslogan do Goberno municipal en canto á atención e, sobre todo, ao abandono que sufren os nosos barrios e o rural nos últimos anos. Quizáis se deba a que poñen as súas ansias e os seus esforzos noutros lugares, pero o feito é que no día de hoxe debateremos un exemplo moi bo de todo isto, que é o barrio de Vistahermosa, pero nunca estivo o rural e os nosos barrios peor que na actualidade. Eso só pode ser mérito seu. O barrio de Vistahermosa é quizáis un dos mellores exemplos diste abandono. É un barrio cuxas potencialidades están aí, é un dos barrios con maior número de zonas verdes, pouco coidadas, tamén é verdad, e tamén eso é inversamente proporcional ás súas demandas. Quizáis esa o barrio con demandas menores e de menor contía económica. E por que dicimos isto? Este non é un tema novo no Salón de Plenos deste Concello. Nos anos 2023 e 2024 o Bloque Nacionalista Galego tamén trouxo as demandas de Vistahermosa a este pleno, de xeito individual, coas rúas Xoán Vicente Viqueira, e, doutra banda, creo que foi o ano pasado, con as demandas que hoxe incorporamos a esta iniciativa.
Os grupos da oposición, tanto o Partido Popular como o Bloque Nacionalista Galego e Partido Socialista, apoiamos no seu día todas esas demandas. E o grupo de goberno de Democracia Ourensana abstíñase en estas iniciativas, afirmando que estaban traballando nelo, que algunhas iban a resolver de xeito inminente, pero os feitos falan por si sós. A día de hoxe non se resolveu nada, Vista Hermosa está peor aínda do que estaba e, sobre todo, o Concello, o Goberno Municipal, actúa como un auténtico muro ante as súas peticións e tamén un muro cando teñen que ir a ver in situ cales son as súas demandas, que, xa digo, non son moitas nin supoñen unha gran contía económica. Só houbo que poñer o foco dende o Grupo Municipal Socialista en Vista Hermosa para que vostedes vayan a facer algún apaño, que, xa digo, non responde ás demandas colectivas deste barrio que levan facendo anos. Pero, bueno, agradecémoslo. Iso para os veciños e veciñas non arregla absolutamente nada, nin veñan a blanquearse hoxe. Hoxe o que nos gustaría é que estas demandas, que xa digo, son sinxelas, nos resumímolas en 5, pero que levan anos sin dar pasos adiante. Eso é única, exclusivamente, a súa responsabilidade. Fai tempo que o barrio de Vista Hermosa ten unha ausencia de prazas de aparcamento moi importante. E por qué? Porque está situado nun nodo de comunicacións e tamén de novas infraestructuras creadas, como o Centro de Saúde do Couto, ou tamén o que é a nosa cidade da Xustiza, que repercuten especialmente nesto e que se construíron nos últimos 10 anos. Ante esos problemas de aparcamento, é curioso que dende a Asociación de Veciños se lle plantesen en todas as súas demandas alternativas feitas xa ao Concello de Ourense, algo que debería ser competencia deles, pero xa lle dan todo feito. Hai posibilidades de hai tempo de estudiar a viabilidade da construción dun aparcadoiro debaixo do chamado acceso centro. A día de hoxe non sabemos se o Concello estudiou ou non esa viabilidade, moito menos se vai ter partida orzamentaria ou lle vai dedicar algo á construción dese aparcadoiro. Tampouco sabemos se teñen algunha outra medida alternativa para solucionar este déficit. E o mesmo pasa coas zonas infantís. Fai 6 anos, no 2019, estaba a piques de iniciarse a obra de construción dunha nova zona infantil na Praza Taboada Chivite, sendo concelleiro de Medio Ambiente o señor Pumar do Partido Popular. 6 anos xa, estaba a piques de facerse esa obra. A día de hoxe sigue abandonada esa zona e non hai ningunha vontade, ata día de hoxe, de que se construa esa zona para nenos e nenas en Vista Hermosa. Unha zona na que os parques son máis ben escasos. E seguirei no segundo turno. Gracias, Natalia, por respetar o tempo. Por parte do Bloque Nacionalista Galego, Puga, cando queiras. Moi bon día. Pois, ben, para tratar esta moción que trae o Partido Socialista sobre a situación do barrio de Vista Fermosa, como ben dixo a portavoz do Partido Socialista, podemos perfectamente remitirnos a fai 2 anos, o 13 de xaneiro do 23 ou o 2 de agosto do 24, en seños plenos nos que se tratou sobre o barrio, sobre este barrio, a proposta do BNG, propostas que basicamente son coincidentes coa que trae o Partido Socialista hoxe aquí, non? Nesas mocións, a primeira delas do ano 2023, incluso hasta temos un boceto do que podería ser a mellora desa rúa, Xoán Vicente Viqueira, porque a verdade é que é un pouco estrano, non? A situación desa rúa, que tendo un nome está discontinuada, e, por lo tanto, o lóxico e normal sería facer para a veciñanza dali e para uso en xeral, non? Porque ese barro ten moito tránsito non solamente da veciñanza de Vista Fermosa. Bueno, pois decía que isto xa facíamos mención no ano 2023. Eu, curiosamente, ainda fun onte, visto que hoxe tiñamos este pleno, a ver que melloras houbera naquela zona. A única mellora que hai, por chamar de alguma forma, que cada vez aparcan máis coches, pero sigue exactamente igual, non? Nin pinta ten de que se vai a mellorar. E despois, no ano 2024, 2 de agosto concretamente, pois traíamos
outra moción que, basicamente, tal como explicou en aquel momento o noso portavoz Luís Seara, o que viña era recoller as demandas da veciñanza que, insisto, son coincidentes coa que hoxe nos trae o Partido Socialista. Eso evidencia de que non se fixo nada, ou polo menos moi pouco, como moito un pequeno parcheo. Co cal, en todo caso, supoño que por parte das veciñas e veciños do barrio de Vistafermosa dirán, bueno, pois está moi ben que se fale do barrio no pleno do Concello de Ourense, pero entendo que o que quere esa xente é empezar a ver realidades e cousas feitas, porque por moito que aquí traíamos estas cousas, por moito que acordemos mocións para mellorar ese barrio, a verdade, como digo eu, ainda fun onte, explicarei despois por qué tamén, non? A ver se houber algunha destas melloras, aparte de ter falado tamén con algunhas veciñas e veciños, e seguimos igual. Digo que fun onte porque tiña especial interés en ver algo, unha proposta que nos traíamos a maiores, que non ven nesta do Partido Socialista, que era o arranxo da estrada do seminario, esa OU 413. A ver se despois o Partido Popular incluso nos pode iluminar e decir se vai ser arranxada ou non, porque recentemente no mes de outubro do ano pasado o delegado territorial da Xunta fixo unha visita a este barrio e anunciou que xa estaba o proxecto para arranxar. Por iso eu dixe, non vai a ser que vaya ao pleno e resulta que puxeran por o menos as cartéis de inicio das obras. A ver se despois nos podedes iluminar do Partido Popular, nos podedes decir se realmente se van a empezar esas obras ou non, porque sobre isto tamén preguntamos no Parlamento de Galiza, non? Tamén preguntamos no Congreso sobre o tema do aparcadoiro e a solución que nos dan, e miren, eso non vai haber ningún problema, porque efectivamente podemos ir a calquera outra cidade por Galiza adiante, no que vemos que situacións de aparcamento debaixo de travesías, pois que as hai. O problema é o Concello de Ourense que este disposto a facelo ou non. Bueno, en resumidas contas, o que ten que ver con zonas verdes e demais, nós, lóxicamente, imos apoiar esta moción, a ver se dunha vez por todas, efectivamente, as veciñas e veciños dese barrio comezan a ver realidades e non un ano tras outro estar vindo coas mesmas solicitudes e reclamacións a este pleno do Concello. Eso, en realidade, non di nada ben do noso cometido como representantes da veciñanza, non? Porque é certo que ese barrio, lóxicas son as súas queixas, porque nese barrio convertiuse casi nunha especie de aparcadoiro disuasorio, é dicir, hai moitísima xente que decide xa parar en ese barrio, aparcar por ali, e iso é o que motivaba, por iso decía antes que Xoán Vicente Piqueira estivera saturado agora de vehículos, que é de xente que ven a Ourense, pero deixa ali o vehículo. Bueno, en todo caso, nada máis que decir, agardamos que por fin se empecen a ver realidade dos acordos plenarios que facemos aquí. Gracias, Puga. Bueno, aparcarán ali tamén porque é un barrio bastante fermoso, non só como aparcamento disuasorio. Por parte do Partido Popular, Jorge Pomar, cuando queiras. Bueno, buenos días a todas y a todos. Bueno, escuchando a mis compañeros, en este caso a Natalia y al señor Puga, la verdad que es una moción que está en aras positivo, pero lo que no vamos a hacer es engañar a los vecinos y a los ciudadanos de Vistahermosa, ¿no? Y me voy a explicar, ¿no? Porque nosotros, desde el Grupo Municipal del Partido Popular, hemos estado ya varias veces con ellos, hemos visto las diferentes deficiencias que tiene el barrio, pero lo que me llama la atención, señora Natalia, en este caso como Partido Socialista, yo creo que esta moción no la vio ni la leyó su compañera María, que es la que lleva tema de Hacienda dentro de su grupo, ¿no? Porque todo esto está muy bien, venir aquí. El Bloque Nacionalista Gallego hace, en el año 2023, trae unas mociones para hablar del barrio de Vistahermosa. Ahora viene el Partido Socialista con otra moción del barrio de Vistahermosa. Pero podíamos traer así mociones de Cudeiro, de Seisalvo, de Las Lagunas. Pero la clave está que estamos sin presupuestos. En la moción esta no se habla nada de partida económica.
no existe la palabra presupuesto. Y no podemos venir aquí a hacer una declaración de intenciones, de hablar de 5 puntos importantes en Vistahermosa, que habrá otros 5 en Las Lagunas, habrá otros 5 en Seisalvo, habrá otros 5 en Cudeiro, pero ¿cuándo vamos a ejecutar esto? ¿Cuándo se va a hacer? Hablar aquí de que para quedar bien, entre comillas, con una asociación de vecinos que hacen un trabajo arduo y de maravilla, que están trabajando muy bien, porque realmente a los que estamos en diferentes grupos políticos nos dan el trabajo casi hecho, pues hombre, a mí me parece que debemos ser serios y contundentes, pero sobre todo con datos económicos y con un presupuesto. Porque aquí ahora nosotros vamos a votar a favor, claro que vamos a votar a favor, pero ahora saldremos mañana que hay un acuerdo unánime para el barrio de Mariña Mansa, para el barrio de Vistahermosa, pero no hay nada eficiente ni real que se vaya a hacer. Y lo que no estamos aquí es para engañar a los ciudadanos. Eso sí que no. Mire, el último plan que se hizo en esta corporación, en este ayuntamiento serio de apoyo al rural, fue 3,7 millones de euros con 51 actuaciones en un gobierno del Partido Popular. 3,7 millones de euros aprobado en pleno y donde actuamos en 51 de las actuaciones. Una de las actuaciones que se iba a hacer era el parque que viene aquí en esta moción. No se pudo realizar por motivos técnicos. Así de claro, estaba la partida y en este caso era yo quien tenía la delegación de competencias, pero no se pudo realizar por motivos técnicos. Claro que hay que hacer un parque en Vistahermosa y hay que continuar con el plan de parques infantiles que desde que el Partido Popular no tiene la competencia no se hizo uno. Claro que sí, pero lo que quiero expresar es que, muy bien, esta moción, estamos de acuerdo, pero si veis, no hay una palabra de partida económica. Lo que pido es que, en este caso, el alcalde no está, en este caso Aníbal, teniente alcalde, y la corporación, pues hagamos unos presupuestos, consensuemos partidas económicas para los diferentes barrios de la ciudad y no traigamos mociones que no vinculan jurídicamente, que no obligan nada, que son declaraciones de intenciones, simplemente es para maquear un poco y que queden contentos los vecinos. Yo no estoy para eso. Prefiero hablar claro y decir, oye, vamos a consensuar un plan de obras para el rural y estemos todos de acuerdo. Muchas gracias. Gracias, Jorge. Por parte do Grupo de Goberno, Fran Lorenzo, cuando queiras. Gracias, Aníbal. Buenos días a todos. Bueno, venimos a tratar el tema del estado de abandono del barrio de Vistahermosa y yo quiero enseñar el estado de abandono del barrio de Vistahermosa con estas dos fotos. Como podéis ver, son operarios municipales haciendo mantenimiento y trabajando en las zonas verdes y parques y jardines, podando árboles de este barrio. Y estas fotos no son de hace 6 meses ni de hace un año, sino son del mes pasado. Esto pasa, esto muestra el desatino de esta moción del Partido Socialista, que lo único que hace es un copia-pega al dictado de terceros y no se preocupa realmente ni en tomar medidas que, como decía Jorge, tengan un impacto real. Sobre el resto de cuestiones que se indican en la moción, voy a pasar a explicar un poco cómo está cada una de ellas, porque somos conscientes de todas las necesidades del barrio. En cuanto a la adecuación de aceras de Xoán Vicente Viqueira, lo tenemos programado ejecutar antes de la primavera. El parque infantil de la Plaza Taboada Chivite, actualizamos el proyecto que en su día, como citaba Jorge, estaba hecho, pero necesitaba una actualización. Tenemos los presupuestos y estamos esperando que se incorpore la inversión que se aprobó en la modificación de crédito del año pasado. Sobre el aparcamiento de Isasorio ya dijimos que hicimos la consulta tanto al Ministerio de Fomento como a la Confederación Hidrográfica. La Confederación Hidrográfica todavía no nos ha contestado. Y sobre la pista polideportiva que proponen en el Parque de las Letras, pues haremos la misma consulta a la Confederación Hidrográfica, ya que, no sé si recordarán, pero hace 2 años se propuso, había proyectado una ampliación del pump track en el Parque de las Letras. Ese proyecto fue a Confederación y nos lo echó abajo porque no se podía ejecutar.
En resumen, lo que quiero mostrar es que somos muy conscientes de las necesidades del barrio de Vistahermosa desde la Concejalía de Infraestructuras, así como de todos los barrios de esta ciudad, y atendemos todas las peticiones que podemos con los medios disponibles. Está claro que nos gustaría hacer mucho más y llegar y atender todas las peticiones que nos llegan, pero muchas veces no es posible. ¿Por qué? Pues porque yo creo que se están olvidando de una cosa y Jorge lo apuntaba. Cuando trajimos aquí una modificación de crédito en 2023 para dotar dinero y poder tener inversión, votaron que no. Cuando trajimos un plan de choque de mantenimiento que afectaría a Vistahermosa y a todos los barrios, ahí no se acordaron de Vistahermosa, votaron que no. El año pasado, pues afortunadamente conseguimos sacar una modificación de crédito. Esa modificación de crédito estamos pendientes de que se incorpore y podremos llevar a cabo. Sí, a la segunda, efectivamente. Como bien apunta Tamara, la primera vez votaron que no. La segunda votaron que sí y, afortunadamente, ese crédito es incorporable y podremos acometer estas mejoras en el barrio. Entonces, en conclusión, está muy bien recuperar y reutilizar mociones antiguas si quieren rellenar, ahora digamos que queden como un brindis al sol, pero cuando es importante mojarse por los barrios, la oposición está demostrado que no lo hace. Y si tan mal lo hiciéramos, pues no seríamos seguramente la lista más votada en Vistahermosa en las últimas elecciones y ustedes, desde luego, no lo han sido. Nada más. Gracias, Fran. Vamos coa segunda quenda restamos un minuto e ten a palabra Natalia Benéitez por parte do Partido Socialista. Cando queiras, Natalia. Grazas, Aníbal. Ben, empezarei polo señor Pumar. Como saberá o concelleiro, o Partido Popular, sen orzamentos, desde os últimos aprobados no 2020, apoiou modificacións orzamentarias con inversións en zonas verdes e novos parques infantís da cidade. Polo tanto, o que me está dicindo entra en contradicción. Se vostedes mesmos aprobaron ese orzamento, vamos a esperar a que se incorpore e todo o que plantexamos sería viable. Igual de viable e respetuoso é que vostedes traigan as demandas a pleno, e eu estou encantada, dos veciños de Palmés a través de Pepe Araújo, pero non para quedar ben con eles, porque eu estou convencida que o Partido Popular quere que se solucionen. O igual que nós traeremos as de Vistahermosa e do barrio que faga falta, porque realmente que hai que poñer o foco neles, porque o Goberno municipal, salvo a día de hoxe, que o señor concelleiro lle agradezo as explicacións, o primeiro é que non lle explicou todo isto aos veciños, non lle contestou as súas solicitudes de información, nin sequera teñen valor de pasarse por ali, dar a cara e dicir, imos a facelo en 2 meses, en 3. A min paréceme cobarde. E se isto, traer unha iniciativa a pleno é útil para darlle información aos veciños e para que entre todos poidamos sacar adiante as súas demandas, maravilloso, ese é o obxectivo, non quedar ben con ninguén. A súa obriga é traballar para todos e para todas, tanto se viven nun barrio, como se viven no rural, como se viven na rúa do paseo. E iso, desgraciadamente, e os datos están aí, non o fan. Para que hoxe haxa unha mellora ou unha poda, como as fotos que ven, pasaron 10 anos. Esta semana, señor Lorenzo, foron a podar unha mora, unha árbore que levaban anos demandando que podaran os veciños de Vistahermosa porque o Partido Socialista traía esta moción aquí. Por que non o fixeron antes? Eu creo que non costa nada e o que imos, que só fai falta vontade política e compromiso. E seguro que lle votan máis dos que lle votaron. Perda conta, se cumpre cas súas obrigacións. Nos traemos estas demandas para que demostrar que os veciños e veciñas de Vistahermosa teñen os mesmos dereitos que os demais e traeremos as dos barrios que sea necesario para que se atendan. Darlle voz a Vistahermosa e o resto de barrios, que rindan contas os que teñen que rendilas e, sobre todo, que cumpran a súa obriga e que transformen esa realidade. Eu penso que todo isto é perfectamente viable e que o poden realizar en pouco tempo. Hai cousas que son moi básicas. Hai outras que, independentemente de que non haxa orzamentos, sí que se pode incorporar crédito neste ano para que se executen, sea na primavera ou máis tarde.
Se esperaron tanto tempo os veciños e veciñas, supoño que uns meses máis tampouco pasará nada. Pero pedímoslle que sexan honestos con eles, as súas necesidades son moi básicas e, por suposto, pedimos unanimidade nesta petición e que os feitos se transformen en realidades neste ano 2025. Esa é a única intención deste Grupo Municipal Socialista. Gracias, Natalia. Antes da segunda quenda do BNG, se algunha fortaleza ten o grupo de goberno actual, garantízoche que ha de estar en contacto cos veciños. O que pasa é que o mellor non con un veciño determinado ou que se erige en representación de un colectivo determinado. Porque acabas de poñer o exemplo de Vistahermosa e fai nada, mándame recao o cura de Vistahermosa, don José, amigo personal, pois para podar ali 2 árboles. Fai nada, mándame recao outros veciños, pois para facerlle outro favor. O sea, quero dicir, hai contacto permanente, eu digo, no meu caso en primeira persona, é de todo este grupo de goberno. O mellor, pero escoita, o mellor de aí os nosos bons resultados nos barrios, que en vez de facerlle caso a unha única persona, facemoslle caso realmente aos veciños. Por parte do BNG era Puga. Cando queiras. Home, Aníbal, acabas de delatarte, Acabas de delatar. Por qué? Non de delatar o cura, digo delatar... No, o cura porque teño a confianza suficiente con él para que se fai unha petición, e como eso pasa moitísimas días, o sea, casi todos os días son dinámicas destas que vos acabo de comentar, por exemplo, co exemplo do cura de Vistahermosa. O mellor é que estamos non acertando. No, por suposto, que non hai ningún favor. É o noso traballo. No, pero é que tú acabas... No, perdona un segundo. É que tú acabas de decir que non o facíamos. Eu estou simplemente dicindo que sí que o facemos. E esa forma de actuar, que efectivamente sabemos dela, non é unha forma de actuar dun goberno. Eso é unha forma de actuar caciquil. Vale? Gústeche a definición ou non. Estar cos veciños. En todo caso, nos alegramos de que se fagan esas cousas, pero esas cousas teñen que estar organizadas e programadas, non en función de que te chame a B ou C. Bueno, en todo caso, non tiña nin pensado intervir nesta segunda quenda, porque creo que estaba bastante claro, pero, insisto, fixen unha pregunta para que as veciñas e veciños que están hoxe aquí ou que despois podan escoitarnos teñan claro se esa OU 413 que foi anunciada por parte do Partido Popular a bomba e platillo que se iban facer as obras, pensábamos todos que efectivamente se iban a poñer en marcha, non nos contestástedes os do Partido Popular, non sei se agora, vale, por lo menos que non se marche intranquila a xente que veu aquí intentar sacar algo concreto, non? E despois, outro matiz tamén ao Partido Popular. Claro que o problema é que neste Concello non hai orzamentos, por iso temos problemas de execución de determinadas cousas nos distintos barrios da cidade. Claro que sí, pero por que non hai orzamentos? Porque o grupo de goberno non quere. E por que non quere o grupo de goberno? Porque lle vai ben así, porque quere seguirlo facendo así, e porque vai seguir facendo así, e que cando necesita algunha cousiña puntual para sacar adiante, que nos rescata deso é o Partido Popular, porque se non fora por o Partido Popular que ven o seu rescate cando necesitan, este goberno xa tería traído uns orzamentos para esta cidade porque estarían obligados. Claro, e terían que facelo. E levan anunciando desde fai un ano, e non o fan. Por lo tanto, cada pau que aguanta a súa vela, non? Gracias, Puga, por a segunda intervención. E por parte do Partido Popular era Jorge. Espera que che poño o crono de novo. Cuando queiras, Jorge. Bueno, muchas gracias. Bueno, me reitero a lo que dije en mi primera intervención, que si queremos hacer un plan importante para los barrios, con el Partido Popular, claro que se puede contar. Pero lo que no me gusta, y lo vuelvo a reiterar, es traer iniciativas, ideas, sin fundamentos económicos ni procesales en este caso, ¿no? Está bien, venía un debate político y bueno, pues muy bien, pero lo que no me gusta es confundir a los ciudadanos y sobre todo a los vecinos, que a mí me dan... le tengo un cariño especial a la gente que está en el tejido vecinal, en las asociaciones de vecinos, donde de una manera no lucrativa intentan apoyar lo mejor para sus vecinos y para el barrio. Yo fui con compañeros míos del grupo allí varias veces, hemos estado en Vistahermosa varias veces y el cariño y
y el amor que le tienen al barrio es impresionante. Entonces, lo que no podemos es utilizar un pleno para intentar decir, ya está hecho, cuando no está nada hecho, sin presupuestos, sin partidas, sin proyectos, sin valoraciones, no podemos hacer las cosas. Entonces, nosotros lo hicimos con el Plan Más Rural. Ahí está, 51 actuaciones, 3,7 millones de euros. Ojalá pueda venir un plan de ese tipo y estaremos, con el gobierno que sea, apoyando lo mejor para los ciudadanos de Ourense. Esto es el Partido Popular, señor Puga, ¿vale? Entonces, mire, y en relación a lo que es la carretera que decía usted, la OU 413, sabe que estuvo el delegado de la Xunta con los vecinos, se está trabajando en el proyecto, ya se hizo la cartografía, la topografía, y es una obra que se va a realizar, por supuesto, pero todo lleva un tiempo y unas actuaciones que hay que realizar. Por supuesto que se va a hacer. ¿Vale? Muchas gracias. Gracias, Jorge. Por favor, por parte do Grupo de Goberno, Fran Lorenzo, cando queiras, Fran. Sí, nada, un par de matizaciones. En primer lugar, decirle a Natalia que es mentira, y si no que le pregunte a mi compañero Nacho, que lleva Participación Ciudadana, que esto mismo que he explicado hoy aquí no se le haya explicado a los vecinos siempre que han querido y siempre en comunicación constante con ellos, tanto él como yo cuando hace falta. También decir que nosotros no hacemos la planificación de las podas ni de mantenimiento por lo que ustedes saquen en redes sociales, ni por las mociones que traigan aquí. En Junta de Área se les dio una planificación de los trabajos cuando lo han solicitado. Tampoco nosotros no nos dictan las mociones, ni las asociaciones de vecinos, ni alguna persona que se erija en representante vecinal. Nosotros trabajamos no para las asociaciones de vecinos, trabajamos para todos los vecinos y vecinas de Ourense. Y si de verdad están interesados en los barrios, y no es mera hipocresía, les aconsejo que cuando traemos dotaciones y queremos dotar proyectos y dotar de inversión para poder llegar a más peticiones vecinales, voten que sí y no se pongan de perfil. Gracias. Gracias, Fran. Ese es el mensaje. Sometemos a votación esta moción. Votos a favor da mesma. Sí. Votos a favor, Partido Popular, BNG e PSOE. Votos en contra, non hai. Abstencións de Democracia Ourensana. Seguinte punto do orden do día, que é unha moción do Grupo Municipal do Partido Popular relativa al cumplimiento del pago a la Asociación de Down Ourense para la reforma de su nuevo local comprometido por el Gobierno local en enero de 2024. Ten a palabra Ana Méndez do Partido Popular. Subimos un minutiño. Cuando queiras, Ana. Ben, hoxe estamos aquí para falar dunha cuestión que é de vital importancia para as máis de 40 entidades sociais da nosa cidade que prestan servizos esenciais ás persoas que máis o precisan e, por ende, unha cuestión fundamental para a nosa veciñanza. Primeiramente, vou facer referencia á Asociación Down, que é unha entidade que no ano 2022 conseguiu cumprir unha das súas maiores necesidades, que foi adquirir e reformar un novo local, porque o actual que está nas Lagoas quedaballes pequeno para atender todas as necesidades que precisan os usuarios e porque tamén querían atender a moitas familias que están en lista de agarda. Neste proceso de adquisición e reforma, por suposto, a Xunta e a Deputación de Ourense colaboraron aportando achegas. E tal como pudemos comprobar, o Goberno local tamén se comprometeu públicamente a destinar unha subvención de 50.000 euros para a reforma do seu novo local o 30 de xaneiro de 2024. E xa pasou máis de un ano e non é que a entidade continúe sen recibir a achega prometida, senón que directamente nin se convocaron as bases para que saíse adiante. E imagino que xa o saben, pero a asociación está a piques de mudarse ao novo local. Lamentablemente, isto non é
un caso illado, pois hai entidades sociais que aínda non cobraron as subvencións correspondentes aos anos 2022 e 2023 despois de que prometese unha e outra vez que ia solucionar esta situación. E as entidades e asociacións precisan destes cartos para planificar as súas actividades. E lembrolle a este goberno que o Partido Popular sempre levantou a man para habilitar cartos en cada unha das modificacións de crédito que se trouxeron a este pleno para servizos sociais. Entón, preguntámonos onde está o diñeiro desta partida. Ademais, o 16 de decembro, tal e como se publicaba no BOP, 14 de 32 asociacións e entidades sen ánimo de lucro en materia de servicios sociais tamén quedaron excluídas das axudas do 2024 por falta de crédito orzamentario. Falo de ADO, da Asociación Española contra o Cancro, Asociación Diabética Aurea, Alcer, Discafis, Cogami, Fundación Amigos de Galicia, Adido, Redmadre, Asociación de Fibromialxia, Valoresc, Apúntaste, Igaxes, Apes e Amencer. Así que, outra pregunta que nos facemos, se xa sabían que os cartos non eran suficientes para todas, por que non se levou unha modificación de crédito cunha contía maior cando saben que dende a oposición nunca nos opoñemos a que as entidades reciban cartos para levar a cabo o seu labor. E, por outra banda, pero non menos importante, hoxe tamén queremos pedir que se convoque o Consello Municipal de Servicios Sociais, un órgano fundamental e unha ferramenta esencial para o diálogo e a cooperación entre as administracións públicas e as entidades e asociacións que traballan no ámbito dos servicios sociais. E esta non só é unha petición nosa, senón que, evidentemente, falo para ti, Aníbal, xa que está sustituindo o alcalde, todas estas follas son correos que recibimos todos os grupos que nos levan mandando dende a semana pasada as asociacións para pedirnos axuda para que os grupos da oposición consigamos que se convoque. Correos que tamén foron enviados a vostedes, polo que solicitamos que comecen xa a pensar nos servicios sociais, nas entidades e nas asociacións e que fixen unha data para convocar este Consello. De feito, a última vez que se convocou foi cando gobernaba o Partido Popular e dende entón permanece na total inactividade, o que supón unha exclusión das entidades do proceso de toma de decisión no ámbito dos servizos sociais municipais. E, por último, con esta moción tamén queremos solicitar ao Goberno local que as subvencións para as entidades sociais se convoquen no primeiro trimestre de cada ano, de maneira que teñan acceso aos recursos con antelación para planificar ben a súa actividade. Unha petición que tamén nos chega de todas as entidades e asociacións. Cal é o problema aquí? O mesmo de sempre, non temos orzamentos e, polo tanto, non hai planificación posible, aínda que neste caso, se ao Goberno local lle interesasen os servicios sociais e valorase o traballo que fan todas as entidades, esforzaríase por planificar e sacar as bases no primeiro trimestre do ano, igual que o fai a Xunta. Así que hoxe pedímoslle tamén que pensen nas entidades e asociacións e convoquen as bases neste primeiro trimestre do ano. E, con respecto a... Espera. Un minutiño, gracias, Aníbal. Con respecto á emenda que presentan dende o Bloque Nacionalista Galego, eu pediríalles que, en vez de que sexa de sustitución, que sexa de engádega, para que, evidentemente, estamos totalmente de acordo e así podemos engadila e votar, apoiala. Grazas. Moi ben, a continuación, Ruth Reza do BNG. Estamos aquí facendo a transición. Cando queiras. Bo día, moitas grazas, señor alcalde. Pois nestas últimas semanas o Grupo de Goberno ten recibido a través de rexistro un bon número de solicitudes das entidades sociais do Concello de Ourense. Polo menos ten recibido até 15 que teñamos coñecemento dende o BNG, que tamén solicitaron apoio do BNG. Pero ao mellor dende o Grupo de Goberno recibiron máis, descoñecémolo. E o único que solicitan estas entidades do terceiro sector ao Grupo de Goberno é a convocatoria do Consello Municipal de Servicios Sociais, que neste mandato ni siquiera convocaron a súa constitución. E o que acontece co Goberno actual de Democracia Ourensana é que parece que o diálogo
nos consellos municipais está vetado. É verdade que funciona o Consello Municipal de Igualdade e o Consello Municipal de Deportes, pero o resto non ni siquiera os constituíron. Dende o Bloque Nacionalista Galego pensamos que o que lle funciona e o que lle vai mellor a democracia ourensana é ese vis a vis no despacho de alcaldía e non o diálogo a través dos consellos municipais. E nin así lles funciona moi ben porque son incapaces de cumplir o que prometen. Desde o Bloque Nacionalista Galego preguntámonos a que agardan para convocar o Consello Municipal de Servizos Sociais e máis ante tal avalancha de solicitudes que están a recibir. As entidades do terceiro sector están a lanzarlle un SOS, están fartas de sufrir o desleixo e as mentiras desde o grupo de goberno. A meirande parte que presentaron este escrito son entidades pequenas, formadas por persoas nobles, persoas que de xeito altruista e porque lles toca a eles ou as súas familias poñen o seu grande area para mellorar o benestar das persoas en exclusión social. E que fan vostedes dende o grupo de goberno? Pois vostedes danlle as costas unha e outra vez. A día de hoxe hai moitas entidades do terceiro sector que están na corda bamba, están desenvolvendo programas para os que teñen dereito a unha subvención, que obteñen esa subvención, pero non reciben a mesma porque vostedes estánllo a negar. E isto aconteceu no ano 2021, no ano 2022, no ano 2023 e tamén no ano 2024. E saben que seguirá acontecendo. Levamos dicíndolle isto durante 3 anos e non puxeron os medios para que estas entidades recibiran estas subvencións ás que teñen dereito. As entidades do terceiro sector queren participar e hasta eso se lles nega ás entidades do terceiro sector a participación no Consello Municipal de Servizos Sociais. E son claras na súa petición. Piden participación e 7 puntos incluir na orde do día da convocatoria. Tamén decirlles ás entidades do terceiro sector que no punto 7 disparan cara onde non é. E isto é o que quere o alcalde, desviar as súas responsabilidades cada as traballadoras e técnicas do Concello, cando a responsabilidade de ter uns orzamentos o día no que se aumente a partida é exclusivamente política. O alcalde prometeulle a Daun, como ben dixo, eran dende o Partido Popular, unha subvención de 50.000 euros para a reforma do local. E agora o Partido Popular, a petición das entidades, desta entidade, trae o pleno para que se lles abone eso. Pero o que propoñen a día de hoxe non é viable, non se pode facer segundo o Plan Estratégico de Subvencións de Asuntos Sociais, no que se define como e canto se vai colaborar coas entidades do terceiro sector. E nós entendemos que non podemos mirar para outro lado e levantar a man e decir que sí, senón que o que pretendemos é intentar facer unha proposta para que poida chegar a estas entidades a esta entidade do terceiro sector, pero non só a esta entidade, senón tamén a outras entidades, pois as necesidades que teñen, non? E o que lles prometeu o alcalde. Desde o Bloque Nacionalista Galego propoñemos unha alternativa para que o Concello poida colaborar con Daun e co resto de entidades sociais. Ademais de colaborar co desenvolvemento de proxectos, que é o que se fai agora, segundo o Plan Estratégico de Subvencións, pois se dende o goberno local se detectou que existen necesidades noutro ámbito, como pode ser para a reforma dos seus locais, e que isto non é a primeira vez que acontece, porque xa aconteceu con outras entidades sociais, non é a primeira nin a segunda a que lle acontece isto. Grazas. Si detectan que existe esa necesidade, pois ben, poden modificar a través de Xunta de Goberno Local o Plan Estratégico de Subvencións para incluir unha partida para as entidades do terceiro sector pois que necesiten facer este tipo de investimentos nos seus locais, posto que é unha necesidade que se está a detectar a día de hoxe. E sí que mudamos para que sexa unha emenda de engade, que así pode ser. Partido Popular, ¿no?
porque es una moción del PP. Muy bien. Natalia Benítez, cuando quieras. Grazas, alcalde. Este tamén é un tema recorrente, por desgracia, neste pleno e tamén en plenos extraordinarios que celebramos para poñer o foco na situación dos servizos sociais municipais. Isto non sería necesario, señores do Goberno municipal, se non houbera un deterioro evidente que non só vemos os grupos políticos da oposición, que o único que facemos é cumprir a nosa labor, senón que tamén observan e o sufren nas súas carnes as entidades sociais que traballan coas persoas que máis o necesitan na nosa cidade de Ourense. E isto tradúcese en que durante estas últimas semanas todos e todas recibimos unha solicitude de máis de 30 entidades deste sector, que xa nomeou algunhas a compañeira do Partido Popular. Dicir que o tema dos servizos sociais non só o Partido Popular, eu creo que reúne o maior consenso político, porque ademais debe ser así, porque o obxectivo é que se satisfagan as demandas e necesidades das persoas máis vulnerables da cidade, é obvio. E o que fai ese consenso, ese empuxe político, é que se poñan as pilas desde o Goberno municipal, con pouco éxito ata o día de hoxe, hai que decilo, e cun evidente deterioro nas condicións nos 3 últimos anos. Miren, o Consello Municipal de Servizos Sociais, e como sabe a concelleira delegada, é unha reivindicación que non é unha reivindicación política. Existe unha obriga legal de convocalo, ademais que debería convocarse por parte de calquer goberno, sea do color que fora, porque é necesario dar participación aos que máis saben en materia de servizos sociais na nosa cidade. Eu creo que é de sentido común. O que non é normal é que nos últimos 5 anos, aparte de decirnos rotundamente non o vamos a convocar, que me parece un erro, ademais, vostedes lle quiten peso a esas entidades. Se vostedes cumpriran co que marca a lei, non estaríamos falando destas demandas e de outras. Ás veces hai que pararse a escoitar e non vir con datos para decir canto facemos polos servizos sociais, cando o primeiro erro é non escoitar e ás veces utilizar políticamente a certos colectivos cando interesa e logo, como o caso de Asociación Down Ourense, fai un ano facerse a foto e un ano despois nin sequera dentro de un mes inauguran o seu novo local, nin sequera ter arranxado o compromiso de pagamento desos 50.000 euros. Iso é a súa responsabilidade. É bastante bochornoso que teñamos que vir aquí tamén a trasladar as súas demandas porque é algo que deberían ter resolto. E máis, sería unha prioridade para calquera no seu lugar. No que coincidimos co Bloque Nacionalista Galego neste caso é que o pago ou o abono desta axuda para a reforma dun local sí que debería ir enmarcado, non como plantexaba o Partido Popular, e por eso lles agradezo tamén que se puxeran de acordo en que a emenda sexa de engádega nese plan estratégico de subvencións, no que hai que modificar certas cousas, este é unha delas, e no que tamén haberá que darlle a volta, ao igual que accederon desde o Goberno municipal, e me parece un acerto no tema de becas de libros e comedor, ao tema das subvencións a entidades do terceiro sector. As bases necesitan unha volta, necesitamos que se modifiquen, que se adapten, e iso non se pode facer de espaldas a estas asociacións. E tamén os partidos políticos estamos para aportar, pero eu creo que é un reto que teñen que levar adiante neste ano 2025. E tamén teñen que ver a maneira de que podan cobrar en tempo e forma, porque detrás desos colectivos hai persoas moi necesitadas e moitos colectivos non van poder sobrevivir nos próximos anos tendo pendentes as axudas públicas deste Concello durante 2 ou 3 anos. É insostible e non poden estar mendigando sempre por cobrar esas axudas e que se lle den prazos e se lle den prazos. Eles teñen unha labor, teñen un traballo feito, teñen que xustificalo e vostedes son os únicos responsables de que se asilicen esos trámites e se facilite por parte da Administración o necesario, porque a súa labor é para todos imprescindible, pero os que gobernan e teñen que facilitada
facilitala, perdón, son únicamente vostedes neste caso, igual que nos tocou a outros no pasado. A continuación es Tamara Silva, de Democracia Orensana e Grupo de Gobierno. Tamara. Ben, vou tentar responder a todo o que se dixo. No punto principal da moción que trae o Partido Popular, fálanos de que hai un compromiso con DAO. Seguimos totalmente de acordo con ese compromiso. En ningún momento dixemos que non o íamos a cumplir e seguimos en contacto con dita asociación e seguimos reiterando o noso compromiso. Pero como si logo dixeron ao longo do debate, creo que neste caso foi a señora Ruth Lorenzo, non existe a día... Perdón, Reza. Non existe a día de hoxe dentro de servicios sociais un plan de subvencións para infraestructuras, senón para actividades. Dentro deste censo, durante este ano, se mirou se había algunha fórmula para poder facelo dentro do servicio de infraestructuras, para ser para unha nova instalación, se podía facer dentro de algún outro servizo, ou dentro do meu propio de servicios sociais. Estuvose buscando a maneira burocrática para levar a cabo isto adiante. En ningún momento se dixo que non se ia cumplir. E así o fixemos constar a asociación en ningún momento. Por outra banda, tamén neste tempo, mirando o rexistro de solicitudes e de enmendas e todo o que mandou a asociación, tamén non o presentara por escrito, xa se falou con ela e demais en ser. Estamos en contacto permanente con esta asociación, entón non sei a que ven isto aquí, cando en ningún momento se dixo que non se iba a dar ni se iba a cumplir con o noso compromiso. Con respecto ao Consello Municipal, varias cuestións. Por un lado, como ben xa dixestes, o Consello non está constituído a día de hoxe, habería que constituílo, e como se lle fixo constar as asociacións en varias reunións que mantiven con elas, estáse a levar a cabo unha reformulación desas bases e dese Consello, dado que está un pouco obsoleto. Estamos falando dun Consello que ten unhas bases de 2002. Vale? Por outra banda, moitas desas solicitudes de engádeda a este Consello das que falastes, que, por certo, Natalia, non foron 30, se non lembro mal, creo que foron unhas 15, ti mezclaches churras con merinas, e logo te explico. As solicitudes que chegaron foron unhas 15. En esas solicitudes moitas piden adherirse ao Consello, non piden a convocatoria porque ainda non están dentro do dito Consello. E por outro lado, o que mezclaches e co que leva a señora Ana Méndez, foi aquelas asociacións que quedaron fora das subvencións de 2024, non as que pediron entrar no grupo. Mezclaches unha cousa coa outra. Por outra banda, decir que este Consello é un órgano que carece de competencias executivas como tal, porque parece que estamos a dicir que son eles os que van a resolver estas cuestións. Non ten competencia executiva como tal, pero sí que nos fan constar e nos fan chegar os requerimentos, as solicitudes da sociedade. Pero iso tamén o fan en cada unha das reunións que manteñen comigo, porque dende servicios sociais, ni unha soa vez que unha asociación pedise unha reunión non fose recibida e escoitada. Reunións que mantivemos de feito individual con todas os que pediron e reunións que mantivemos de feito grupal. Inda a última, de feito grupal, foi o 30 de setembro, onde estaban a maioría destas asociacións que pediron ser escoitadas e así foron escoitadas. Entonces, todas aquelas engádedas que queren facer as asociacións están sendo escoitadas a día de hoxe. Por outra banda, unha das cousas que pon a moción, o compromiso do goberno local con colectivos máis vulnerables é totalmente inexistente. Para ser totalmente inexistente, este goberno é o que máis está a dar para asociacións e en servicios sociais, tanto en emerxencia social como en moitos eidos, que tamén sinalou a señorita Natalia, que estamos a perder de vista. Non, mira, fomos o goberno que máis demos en emerxencia social. Pero no caso de asociacións tamén, porque teño aquí, unha das peticións que non as iba a nombrar, que nombrou a señora Ruth, que se están a facer dende asociacións, unha delas é que se suba o presuposto en ditas asociacións porque van sen modificarse 18 anos. Bueno, como os datos son os que hai aquí dende 2011, todo o que se daba para asociacións pasamos de 66.000 euros 324 cando entramos ao goberno, pero que actualmente, e os datos son os que son,
No ano 2022 deronse 325 máis 86.000 euros que se pediu nunha modificación de crédito máis todos os convenios. No ano 23, 325 máis 74.000 máis en convenios, pero que no 24 chegamos a dotar para asociacións 807.344 euros. O que nunca se xestionou e se deu. O goberno que... Podo? Sí, uns minutos. Certo é que neste senso, como ben dixeron, moitas delas non cobraron. As que non cobraron de 2022 e 2023 son as que se pediron en modificación de crédito, porque unha vez máis queremos chegar a todas. Cando gobernaban vostedes non se pedía para as que quedaban fora. Nós si o pedimos, por eso estas neste caso atópanse nesta situación. Nós nas que entraron no primeiro reemplazo. E con respecto a por que non cobraron, dende os servicios sociais, quero falar da fantástica e o traballo que fixeron dende os servicios sociais, tentando dar resolución a todas estas asociacións, en constante comunicación con elas, fan previsión do que necesitan, fan concesións, propostas de concesión para estas asociacións, e falo do ano pasado dende que estou eu. 28 de agosto de 2024 se fixo chegar á intervención municipal unha proposta de concesión para estas entidades, en agosto, que foi respostada en outubro solicitando máis documentación que xa estaba adxunta o mesmo día e siga a día de hoxe en intervención. No tocantes ás subvencións de 2022, o 29 de xullo se lle fixo chegar esta concesión para que cobrasen as entidades, como as asociacións saben, ao mesmo departamento, que se devolve o 2 de outubro polo mesmo, solicitando documentación que xa estaba relacionada, vale? O mesmo día e siguen a día de hoxe en intervención, que estamos en febreiro. Vale? Entón, no tocante aos puntos que falaba Ruth, que non quixo ler, que demandan as asociacións. Punto 2, dotación de crédito que non foi ampliada nos últimos 18 anos, como acabo de ler, si o foi. Pero que no punto 7, que non quixo ler a señora Ruth, as propias asociacións piden reflexión sobre o funcionamento da área de intervención do Concello e sobre o que pode ser solucionable para non dilatarse no tempo cos expedientes. Nada máis, falo máis na segunda quenda. Vamos agora con 4 minutos y segundo turno, por favor, Partido Popular, es Ana Méndez, cuando quieras. Ben, eu, en primeiro lugar, querolle agradecer a concelleira Tamara, eu agradezolle profundamente o seu compromiso con que todo o que prometen en canto a servicios sociais e entidades sociais salga adiante. Hoxe lle agradezo o compromiso, pero fágano efectivo. O día que se faga efectivo, estou convencida de que todos nós lle imos agradecer, pero o importante non é que lle agradezamos nós, o importante é que lle agradezan as entidades sociais, que son as que os necesitan. Eu, por parte do Partido Popular, xa lle adianto que nós imos seguir nesta liña, imos seguir mantendo este apoio e seguir traballando porque todos os servicios sociais que son primordiais por riba de calquera cousa, todas as súas necesidades se cubran. E as entidades e as asociacións sociais sabemos que son fundamentais e teñen que ver cumpridas as súas demandas. Hai unha cousa que dixo que estaban remodelando as bases. Eu queríalle preguntar con quen están falando para remodelar esas bases, porque eu non sei, non teño constancia de que vostedes estén remodelando as bases contando coas asociacións, con estas entidades sociais. Entón, pídolle que se están traballando nisto, que, por favor, os primeiros que teñen que estar nese traballo son as entidades sociais. Con respecto ao pago das subvencións pendentes dos anos 2022 e 2023, eu pídolle, ao Partido Popular, lle pedimos que busquen alternativas que, evidentemente, que as paguen e, por suposto, que busquen alternativas para as que quedaron fora por falta de orzamento, porque o servicio que ofrecen é para persoas vulnerables que de verdade o necesitan. Simplemente reiterar que, por favor, que comecen a traballar
por eses servicios sociais, como lle pedimos todos, polas familias de Ourense e polas entidades. Porque a parte desas que están sen cobrar, están as que quedaron fora, a parte de todo iso hai unha lista de agarda de moitos meses, pois, por exemplo, para unha cita nos servicios sociais. Tamén a conciliación de verán non é suficiente para todas as familias de Ourense. Hai moitas familias que cada ano quedan fora, como dicían os meus compañeiros dos outros grupos políticos, das axudas de libros e comedor, etcétera, etcétera. Entón, por favor, pois póñanse a traballar de verdade nos servicios sociais. Nada máis, grazas. Por favor, Benegá. Rutereza. Moitas grazas. Pois, dende o Bloque Nacionalista Galego, a verdade é que xa non nos fiamos. Eu non sei que farán as entidades do terceiro sector ou que non farán, pero nós, dende logo, que xa non nos fiamos. Porque aquí fíxose unha transferencia de crédito no ano 2022 de 86.750 euros para que as entidades do terceiro sector que non quedaron sin a subvención por falta de crédito, pois se lles abonase. A día de hoxe non recibiron nada. No 2023 aprobamos todos unha modificación a 18P de 74.471.000 euros para as que lle aconteceu o mesmo, que por falta de créditos quedaron sin a subvención e non recibiron absolutamente nada. No 2024 aprobamos tamén aquí unha modificación de crédito a 9P de 90.000 euros para que as que puderan quedar fora no 2024, porque estaba claro que ían quedar fora porque quedan todos os anos, porque a partida é insuficiente, puderan recibir esa subvención. Fíxose con antelación a modificación de crédito, pois tampouco a día de hoxe, bueno, estas ainda terían que justificar, pero estas non vimos o papel, ou que non sei como se chama exactamente, no que aparece a listaxe de que se lles concedería a subvención. A concesión da subvención a día de hoxe, que eu saiba, ainda non a teñen, e na última xunta de área preguntamos e non tiñan esa concesión. E tampouco nos fiamos porque é verdade que o ano pasado aprobamos tamén modificación de crédito para asinatura de convenios. Dos 15 convenios que ían, simplemente se asinaron 5, son os convenios do ano pasado. Non se asinaron todos. Que é unha excusa para non convocar, a excusa que utilizou de que non convocamos o Consello Municipal de Servicios Sociais porque as bases son moi obsoletas. Bueno, poderase convocar independentemente das bases. As bases poderánse modificar, pero eso non quita que vostede lle dé voz e lle dé a posibilidade de participar no diálogo ás entidades sociais dentro do Consello Municipal de Servicios Sociais. E cada ano vai aumentando o número de entidades que quedan fora por falta de crédito, que teñen dereito a esa subvención. Aumentou todos os anos para as do 2021. Por certo, dice, todos os anos que quedaron fora pedimos modificación. Non, para o 2021 vostedes non pediron nada, absolutamente nada. Empezaron a facelo despois, cando lle reclamou a oposición, senón así seguiríamos. E despois, con respecto ao que dicía que o Bloque Nacionalista Galego, seguimos mantendo o mesmo, de que aí as entidades sociais están disparando cara onde non é, porque, dende logo, que o alcalde o que está a facer é desviar a atención da súa ineficacia, ineficiencia, da súa falta de transparencia, está desviando cara aos técnicos do Concello e cara ás técnicas do Concello, cando as técnicas e os técnicos do Concello non son responsables de que a día de hoxe non teñamos un orzamento e que, polo tanto, todo sempre vaya tarde, porque temos un orzamento nalgúnas partidas xa do ano 2014, nas que refiren a persoal, nas outras do ano 2020, totalmente inadecuado, e todo sempre vai tarde e nunca se dá chegado, e as súas promesas nunca se chegan a materializar. Polo tanto, seguimos lo mantendo. Moitas grazas. A continuación, Natalia Benítez del PSOE. Lo que me ha llamado la atención que diga que nuestras promesas no se van a materializar. Pregúnteselo, Dios mío, a los autónomos en la pandemia,
pregúntenlo a todos los comerciantes con el bono comercio, que fueron 20 millones de euros en total, 10 y 10, y pregúntenselo a Cáritas. Cuando ustedes estaban gobernando, le daban, creo que simbólicamente, 20.000 o 15.000 y nosotros le damos 250.000 cada año. Entonces, que usted diga que nuestras promesas no se van a materializar es tremendo. Ya tuvo su turno, no puede hablar. Por favor, Natalia Benítez, cuando quieras. Veña, entón contesto eu. Mire, o convenio con Cáritas, cando se aumentou, teño que decir, coñecémolo todos, pois non foi precisamente gracias a vostede. Foi gracias á Concelleira de Benestar Social, a dona Eugenia Díaz Abella, do Partido Popular. E así yo digo, e o comedor social, que por desgraza ten que aumentar porque cada día hai máis xente que pasa fame en Ourense, aunque vostede sempre mire para outro lado e o negue sistemáticamente. Así que só faltaba, querido alcalde. Ben, señora Tamara, estamos aquí reivindicando que se convoque o Consello Municipal de Servizos Sociais. Levan 5 anos para modificar as bases, 5 anos. E agora nos ven cas rebaixas. Non o convocaron porque non queren. Negáronolo a toda a oposición que preguntamos, porque non queren que as entidades sociais participen, porque para vostedes, o mellor para vostede persoalmente non, pero para o seu goberno os servizos sociais son un tema residual, un tema que non dá votos. E tamén, cando vostedes poñen o foco e eluden a súa responsabilidade citando a intervención, eu o que me pregunto é: se o alumbrado de Nadal está licitado e adxudicado en agosto, por que as entidades sociais non poden cobrar en tempo e forma e porque levan máis de 2 anos agardando? Non será que é unha cuestión de prioridades de quen goberna? Eu penso que sí. Ou se non, explíqueme vostede por que unhas cousas sí e outras non. E o que lle podo decir, dende o Grupo Municipal Socialista, é que creo que tanto nós como o resto da oposición, nos gustaría participar, axudar e que tamén se lle dera pé a estas entidades a facelo. Se é a través dese Consello Municipal de Servizos Sociais, mellor. E se é sendo honestos e sinceros e dicíndolles a verdade, tamén yo agradecería. Non podemos seguir así. E creo que tampouco é cómodo para vostede como concelleira responsable seguir así. Son máis de 30 entidades, pero son miles de persoas as que están detrás delas, persoas con discapacidade, persoas con moitas necesidades en Ourense. Pensen nelas, non en nós. E conten con nós, e conten cas entidades. É o único que lles podemos pedir a día de hoxe. Nós estamos para axudar, e nesta cuestión máis aínda. Normalmente, en una alcaldía, normalmente no se hace, el alcalde delega ciertas competencias, lo cual no significa que las competencias que delegue pues que sean exclusivas de las personas que han recibido esa delegación. Entonces, el hecho de que quien tenga la firma sea porque se le delega la competencia, en este caso la concejala de Asuntos Sociales, no quiere decir que la decisión, Natalia, te estoy hablando a ti, no quiere decir que la decisión fuera de ella. Es decir, cuando se le subió a Cáritas una cuantía tremenda, que es la de 250.000 euros al año, porque realmente es el comedor social, pues quien lo hace es el grupo de gobierno que en aquel entonces era Democracia Orensana y Partido Popular, que gobernábamos en aquel momento conjuntamente. Bien. La decisión de subir la Cáritas fue mía, precisamente del alcalde. Bien, el hecho de que ella tuviera la competencia delegada no significa que todas las decisiones sean de ella y viceversa, ¿vale? Entonces, que ahora mismo digas, no fue cosa tuya, fue de quien tenía la competencia delegada, pues es faltar a la verdad. En cualquier caso, esta es mi versión, ¿vale? Es decir, que la próxima vez, por eso a mí me gusta cuando hay una idea, matarla ya y sacarla a la prensa para que nadie diga, no, le robaste tú, como recordando a Araujo que decía, no, es que la idea tal no es tuya, es de no sé qué, que andan así robando ideas. Por eso a mí me gusta que quede constancia en la hemeroteca de quién es el primero que lo dice, para que luego no haya ni trampa ni cartón. Porque lo que está haciendo ahora es robar una iniciativa. Es decir, la iniciativa de subir a Cáritas fue nuestra y ahora tú dices, varios años después, no, es de quien firmó. No, es de quien firmó porque tiene la competencia delegada. No quiere decir que sea ella, porque quien da la orden es la alcaldía. Y ella tiene que hacer lo que le diga el alcalde. No, si no lo hace, entonces se le quita la competencia. Claro, se le quita la competencia. Es decir, cuando alguien... Es que usted ha faltado la verdad. Eso fue de Democracia Orensana. Y si esa persona hace algo que no nos gusta, pues se le quita la competencia, claro. No en todo, porque hay cosas que permiten cierto juego y todo eso también es verdad. Es decir, hay cosas también que son iniciativas propias
del delegado, obviamente, muchas, y otras que no nos gustan y como gobernamos juntos, pues tienes que aceptar. O sea que tampoco es todo al 100%. Nada más. Es decir, hay autonomía también. Bueno, simplemente lo digo porque estás robando ahora mismo una iniciativa y una idea, y eso no se debe hacer. Tamara, un segundinho. Un segundo, ya. Grazas. Nada, simplemente respostar unhas cousas que se dixeron. Señora Méndez, sí, por suposto que contamos coas asociacións para a modificación destas bases, senón non partirían do outro xeito. Foron elas nas reunións que mantiven tanto individual como sobre todo nas grupais, nas que me fixeron constar desta demanda de modificar estas bases. Con respecto ao que dixo, bueno, xa derivando do tema, porque a moción era sobre a Asociación Down e demais enseres, fala de a lista da garda en comedores, estáse cubrir toda a lista, en comedores e libros. En conciliación do verán, que non chegan as plazas suficientes, o que se dixo dende aquí é que se fixo unha reorganización de dito servicio. E o ano pasado tuvemos lista de espera 0 no mes de agosto, por primeira vez. Entón, se que non chegan as plazas, non había ninguén que demandase plaza que quedase sen ela. No tocante, nada, os comedores xos nomei. Nada máis nese senso. Con respecto ao que dixo a señora Ruth, non sei se é que non escoita cando falan o resto de compañeiros das corporacións ou que temos atención selectiva. Verá, dixo que as modificacións de crédito que se pedían, que logo non se materializaban ou non ían a iso. Claro que se pediron e se materializaron. E din datos que me pasaron, por suposto, como non do servicio, e dixen onde foron e en que plazos se suscribiron. E as propostas de adxudicación e de concesión que se fixo desde o servicio, logo da revisión de todas as propostas, de cada unha delas tamén o dixen. Non sei se é que non atendeu porque logo na segunda intervención volveu a dicir o mismo. Ou é que o trae preparado e non escoitamos. A única que non ten proposta de concesión é a do 2024 porque non ten o RC firmado. Non, o resto tamén dixo que logo non se materializaba. En fin. Por outro senso, no tocante de modificar as bases, que se non o fago é porque non quero, creo que debería de saber de sobra porque leva bastante máis tempo nisto que a min, que eu levo un ano e pouco, para explicarlle os procedementos administrativos a vostede, pero repítollo. Primeiro se modifican as bases, logo se constituye o Consello e, por último, se convoca. Non convoca o Consello se quero modificar as bases. Pero, bueno, digo yo porque primeiro decía que se podía convocar igual se quero modificar as bases. Repítollo o proceso de xestión burocrática que debería de coñecer que leva máis tempo que a min. Nada máis. Bueno, volvamos ya al tema de votar. A mí me parece este tema pues bastante bajo haber traído esta moción, porque se trata de una promesa que nosotros hicimos a la entidad Down. Y entonces, ¿qué ocurre? En unos trámites burocráticos que todos sabemos cómo son, ustedes hacen una moción en medio de un trámite para decir, oiga, hagan esto. No, pues ya está en marcha, ¿no? Y ese es el tema. Nadie, lo de dar una subvención de ayuda de 50.000 euros para la sede de DAM, pues le prometió precisamente, y ahí tengo que decir, para que ustedes vean con nuestra sinceridad, que ahora no tenía que decirlo, gracias a quien lleva asuntos sociales en la Diputación, que es la alcaldesa de Boborás, creo que es, ¿no? ¿Cómo se llama? Patricia. Que estábamos con el tema bloqueado y le dijimos, hombre, pues tenemos que valorarlo. Y entonces llamó Patricia, se puso el teléfono y dijo, mira, Gonzalo, ¿qué te parece? Nosotros damos tanto y vosotros dais 50.000. Y nosotros nos mojamos, la Xunta va a dar tanto, la Diputación va a dar tanto, que luego creo que ellos aumentaron de lo que me dijo por teléfono. Y vosotros dais tanto, ¿qué te parece? Y dije, bueno, y entonces lo cerramos al momento. O sea, ahí le dije yo, coño, qué bien negocia esta tía, qué rápido cierra los temas, ¿no? Y entonces fue gracias a ella. Recuerdo la llamada de teléfono que fue en la Alameda. Y creo que fue hace un año y medio así. Y dijimos, bueno, venga, queda cerrado el tema, ya está. Nosotros damos eso y ya está. Sabíamos además que si lo traíamos a pleno, ibais a votar que sí. Y no os riáis porque esa es la forma de hacer las cosas y no andar con reuniones con 1000 veces como venís vosotros. Entendemos que es un tema importante, se cierra y ya está. Y vosotros para hacer eso, ¿sabéis qué haríais? 1000 reuniones y 1000 fotógrafos y 1000 páginas en periódicos que no lee nadie. Eso es la diferencia de lo que haríais vosotros. Y comisiones de investigación, eso es lo que haríais vosotros. Vale. Y nada más, y ahora estamos con este tema
pero por otro lado, que se haga una moción a intentar quitar sangre, tal. Por otro lado, el otro día ayer vinieron por aquí los de la Asociación de Down, que los estáis llamando todos vosotros para reunirse con ellos, y de bueniños, y yo le pregunté, mira una cosa, cuando gobernaba el PP, el PSOE y el Bloque, ¿no os daban lo que os damos nosotros? Y dice, no, por supuesto que no. Entonces, sois muy hipócritas porque cuando gobernabais vosotros no dabais las cantidades que damos nosotros ahora desde el Ayuntamiento. Cuando no tenemos, son competencias impropias, porque realmente quien tiene el dinero es el Estado y la Xunta en este tema. Bueno, vamos a votar. Hay una enmienda que la han aceptado, con lo cual se vota conjuntamente, ¿vale? Es una enmienda del BNG. Es irrelevante lo de sustitución y engádega. Eso es un tema que hacéis vosotros. Es un tema que hacéis vosotros, el de adición o sustitución, es irrelevante. Es una historia que os ponéis vosotros. Dime. A ver. En este caso lo han aceptado y ya está. Por favor, que se pronuncie por última vez el señor secretario. No, lo que pasa es que en este caso, al transformarla en una enmienda de adición, se conserva el punto número 1, es un punto más. Pero lo que yo me refiero es que para la votación es lo mismo. Para la votación es exactamente lo mismo, ¿vale? Nada más. Lo que cambia es la naturaleza de tal, pero lo que sea de sustitución o de enmienda, ¿cómo es? Engádega, de adición o de sustitución, es lo mismo porque se vota conjuntamente y queda sustituida, ¿vale? Bueno, pues nada más. Vamos a votar entonces la moción que tiene una enmienda, o al revés, vamos a votar a la enmienda sobre una moción. ¿Votos a favor? PP, PSOE y BNG. ¿Votos en contra? Nadie. Y abstención de Democracia Lensana. Muy bien. Pues nos vamos ya. No hay ninguna moción con carácter de urgencia y tenemos una declaración aquí. Sí. Tenemos una declaración institucional do Día Mundial das Enfermedades Raras. Ah, no. No, Arrouco. Vale, entonces, punto número 10 es declaración institucional do Día Mundial das Enfermidades Raras. Tiene la palabra Noa Arrouco, que es concejala de Igualdade y de Salud y de Festejos. Un segundiño, cuando quieras. O 28 de febreiro celébrase o Día Mundial das Enfermidades Raras, que celebramos baixo o lema Persoas, para posicionar o impacto sociosanitario destas patoloxías nas persoas con enfermidades raras. Solicitamos a adhesión das institucións públicas, privadas e a cidadanía a nosa declaración institucional, pois calquera persoa pode verse afectada. Calcúlase que falamos de 300 millóns de persoas en todo o mundo, dos cales 3 millóns en España e 200.000 persoas en Galicia. É unha acción liderada no noso país baixo o paraugas da Federación Española FEDER e en Galicia pola Federación Galega e polas máis de 450 asociacións que as integran. Queremos que lembredes que detrás de cada campaña, de cada necesidade, de cada enfermidade, de cada síntoma, de cada perda, hai persoas e familias que enfrontan as enfermidades nas que apenas investigan e hai moi pouco coñecemento e experiencia en atendelas, non só para os que as padecen, senón tamén para os profesionais que se enfrontan a unha nova enfermidade. Na súa maioría aparecen na infancia, son xenéticas, graves, discapacitantes e poden poñer en risco a vida. Tárdase unha media de máis de 6 anos en diagnosticalas e tan só un 6% conta cun tratamento específico, das 6.417 identificadas en Europa. O atraso no diagnóstico e a falta de tratamento teñen un gran impacto en quen convive con elas. 3 eixos imprescindibles nos que centrarnos para mellorar este escenario. Investigación, diagnóstico e tratamento. Optimizar os recursos destinados á súa investigación, evitando duplicidades, propiciando a súa sustentabilidade e facilitando a transferencia do coñecemento e a información. Equidade no acceso a un diagnóstico e tratamento precoz, certeiro e seguro. É difícil alcanzar a equidade cando a propia regulación permite a inequidade. Lograr o acceso en tempo e forma adecuados aos medicamentos autorizados en Europa, incorporando a participación dos pacientes e as entidades que o representan neste proceso. Todo iso debe ir acompañado dunha atención integral, tratamentos sostibles, xa que son enfermidades crónicas, incluída a rehabilitación funcional, logopedia, fisioterapia, terapia ocupacional,
A interoperabilidade técnica, exemplo, historia clínica, así como construir o ansiado especio sociosanitario, cunha coordinación eficaz entre ambos os ámbitos de actuación, o que garantiría un acceso máis eficaz en tempo e forma aos dereitos das persoas con enfermidades raras. Desde FEDER e FEGREC instamos as institucións competentes a impulsar medidas dirixidas a garantir a prevención das enfermidades raras en materia de investigación, diagnóstico e tratamento, porque detrás de cada unha destas accións hai persoas, como vostedes e como eu. Moi ben, pois moitas gracias. Bueno, pois a continuación pasamos xa a parte de información, impulsos e control. Vamos co tema de rogos e preguntas, entón cada partido pode facer 6 en total, sexan rogos ou preguntas, co cual empezamos por o BNG e antes de nada, pois o BNG trae escritas xa unhas que pasamos a... Empezamos por elas, non? Que trae escrita. Quérela usted mellor ler, non? Son, basicamente, preguntas formuladas por o grupo que son, en principio, 3. Non? Sí. Dúas, 1.1 e 1.2, perdón, ten dúas, efectivamente. Entón, señor Seardo BNG, cando queira. Unha digresión, alcalde. Que vos momentos nos ten dado a Alameda, Sí, A min lembrame unha canción cada vez que paso por aí, eu xa son un pouco maior, dun cantante que se chamaba Pablo Abraira, que cantaba aquella de Gavilán o Paloma. Bueno, pois... Técnicamente foi en Bispo Cesario esta vez. Vale. Vou a pasar a ler entón a pregunta. O pasado 16 de decembro de 2024, a Xunta de Goberno Local acordou anular o expediente de contratación do Servizo de Transporte Colectivo Urbano do Concello de Ourense, así como ordenar a elaboración dun novo expediente de contratación, corrixindo os erros ou as omisións que levaran á anulación do expediente anterior. Tendo en conta a incidencia que a licitación ten para a posta en marcha do tan ansiado transporte metropolitano, no que actualmente se está a traballar, solicitamos resposta oral para as seguintes preguntas. En que estado de tramitación se atopa a día de hoxe o novo expediente do Servizo de Transporte Colectivo Urbano do Concello de Ourense? En que estado se atopa a tramitación do novo expediente do transporte colectivo urbano, dos autobuses? Bueno, pois, aproveitando que o Tribunal de Contratacións, pois, que nos considera que hai unhos erros que son totalmente indiscutibles, pero, bueno, aceptáronse, aproveitou iso que se fixe un novo convenio cos traballadores para blindalo por 5 anos, no que interviñen eu para cerrar personalmente o tema, para evitar, pois, bueno, eso, que estuvera descontentos, posibles folcas e todo eso, e entón, ao final, cambiouse tamén o que sería parte dos erros que recomendaba cambiar o Tribunal de Contratación, pois aproveitouse para meter un novo convenio con costes laborais por espacio de 5 anos para cerralo, creo que incluye hasta o ano 2028. Entonces, eso refixo o pliego, pero o problema é que, como chegaba xa ao fin de ano, non se podía facer tramitación anticipada para o ano 2025, co cual faise facer un novo pliego que é con tramitación anticipada para o ano 2026, pero como despois hai unha transición, todo isto son os tempos burocráticos. Como despois hai unha transición de 2 meses para o tema de darlle tempo a cambio de empresa, ora faxes unha tramitación anticipada, co cual vaise licitar e adjudicar nos próximos meses, pero non se poderá producir un cambio da empresa hasta 1 de marzo do ano 2026, inda que este adjudicado en antes. En cualquier caso, as líneas pódense cambiar antes, o transporte metropolitano tamén se pode cambiar antes sin ningún problema, porque a empresa que ten que facer o que lle digamos dentro dunhos límites. Pero, por outro lado, como esta adjudicación vaise facer efectiva o 1 de marzo do ano 2026, estamos valorando, debido a esas inconvenientes que houbo, que eran imprevistos, podríase licitar un pliego puente express que o permita a lei, que sería un negociado sin publicidade con 3 empresas para non estar en precario hasta 1 de marzo do ano 2026. Entón, en que fase está ahora mismo? Eso é o que lle estou contando. Bueno, é que xa lle estou contando, perdón, xa lle estou contestando a segunda pregunta. A segunda pregunta é en que data está pensado iniciar nova licitación do servicio. Vale, entón xa estou lle contando as dúas, a unha a segunda. Vale, entón a segunda xa lle contestei. En que trámites se encontra ahora? Pois mandouse a intervención hoxe, entonces o Departamento de Intervención, entonces daremos os 10 días que marca a lei para facer ese tema. Está previsto que ao pasar esos 10 días se licite
sexa con intervención ou sin intervención. En caso de que intervención non fiscalicen 10 días, haremos unha omisión de fiscalización e darás a parte a Xunta de Galicia por esa omisión de fiscalización e nós podemos tirar para diante, o que non podemos facer é frenalo. Nada máis, e iso que vamos facer. Como xa fixemos en moitas outras cousas, cando non se cumple o límite, e nada máis. Entón, esperemos poder licitar a finales deste mes, sí ou sí. E a oferta será esta vez solamente as ofertas por 30 días en vez de do teléfono 45, e dos a 30 días é xa moi difícil que impugnen, pero bueno, sempre pode haber empresas que impugnen. Matámoslo dúas preguntas, quedan 4. Pois moi ben, agradezolle a resposta. Aproveito entón que nesa resposta dixo que podían acometerse modificacións nas liñas, de feito xa fixeron na 6, no Couto. Quería plantexar a seguinte pregunta. Hai 5 anos aproximadamente que nós trouxemos a este pleno unha demanda das veciñas e veciños da Cuña que reclamaban unha marquesina, un panel, pero fundamentalmente conectividade co centro de saúde. Somos conscientes da situación cada día máis insostible do transporte público no feito de que non se garante a puntualidade nas frecuencias porque os tempos están totalmente desfasados. Por tanto, queríamos pedir ese compromiso coas veciñas e veciños da Cuña e se ten pensado, esa é a pregunta, pois dar satisfacción a esas demandas de novas liñas e esa marquesina e ese panel que levan reclamando desde hai moitísimo tempo. Y bueno, en principio las nuevas líneas ya contemplan, creo que una línea para que enlace un poco San Francisco con el centro de salud de la Cuña, pero en cualquier caso también es verdad que se va a mejorar mucho la accesibilidad cuando hagamos las rampas mecánicas. El proyecto está acabando ya para hacer unas rampas mecánicas en la calle Vázquez de Otanco. Fran, ¿cómo va el proyecto? El proyecto de Carballeira. No, contesto yo, pero ¿cómo va el proyecto? El proyecto está a punto de entregar de las rampas mecánicas de allí, que también mejora muchísimo el acceso. Y las líneas de autobús, pues es que ahora tienen un problema de retraso. Orense nos amplió. Entonces, realmente siempre lo tuvieron. Si tienen un problema de no cumplir con los horarios, siempre lo tuvieron porque las líneas llevan 30 años y Orense no amplió demasiado. Bueno, pero reducironse as velocidades a 30, hai máis radares, hai unha serie de cuestións. Sí, é verdad, é certo. En todo caso, eu pídolle que teña presente as demandas desa vecina. Sí, no, ya se estaban contempladas. El 4, por favor. El 4, por favor. Sí. Eras tú, Luisa. Sí, Puga. A ver si vou levar as culpas agora. Puga, el 4. Sí, desculpas. Solicitamos por rexistro este luns a convocatoria urxente da Xunta de Área para ser informados sobre o expediente da discoteca Macao. Por lo tanto, a pregunta é cando teñen previsto, ou se teñen previsto, convocar esa Xunta de Área para tratar especificamente o da discoteca Macao. No, nosotros lo que vamos a hacer es darle toda la información que ustedes pidan, pero nosotros no vamos a hacer una junta de área por una licencia concreta. Aquí el tema está muy claro. ¿Se cumple la legalidad o no se cumple? Si se cumple la legalidad, es prevaricación no dar esa licencia. O sea, es como cuando miran una vez los del tanatorio del tema del campo de la feria que decían, este es un tema arreglado. O sea, nos tienen que dar la licencia, si no tenemos que denunciarlos por prevaricación. Entonces, oiga, discoteca Macao, como se llame, que si yo vivo al lado, me gustaría que no abriera, porque, joder, yo prefiero, porque evitas, no ya porque tenga que cumplir con los ruidos, sino que sabes que fuera siempre se van a generar ruidos. O sea, aunque el local se insonorice totalmente, fuera siempre va a provocar ruidos. Entonces, obviamente, si yo soy vecino, yo entiendo que los vecinos no la quieran, pero claro, el mismo Estado de Derecho donde hay que cumplir unas leyes, y si tienen derecho a la licencia, no tenemos nada que hacer. Otra cosa es que hiciéramos, como hacen algunas ciudades que han conseguido, no lo han conseguido por la licencia, sino que hay ciertas ciudades, por ejemplo Coruña, que abrieron en un centro comercial y acabó con la competencia en el centro. Entonces, de facto, digamos que non fai falta de licencias porque realmente acabou con toda a marcha que non sexa moito no centro, ¿no? Pero claro, mientras eso no ocurra, que venga la competencia, arrase con todo en el centro y quita el centro de la movida, en el centro va a seguir habiendo movida. Y si esas personas cumplen con la licencia, a ver cómo te niegas, no creo que te puedas negar. Punto número 5. Sí, supoño que desto da discoteca seguiremos falando, porque aí hai seguramente intereses encontrados que xa... Bueno, lo dices tú. 5. Desta historia xa temos preguntado en moitas ocasións, en moitas ocasións, a verdade é que non temos resposta. E é certo que non é unha responsabilidade, por lo menos a máis grande ou en exclusiva do Concello. E ao respecto da senda peonil,
que se está facendo por parte da Xunta de Galicia. Temos preguntado cal vai ser a solución que se dá a conexión entre a Ponte Vella e Pardo de Cela. E ten a súa importancia porque é unha das vías da cidade con unha altísima densidade de tráfico. Non é unha cuestión pequena a solución que se lles dé. Seguimos sin saber... Pero la senda peonil, que senda peonil? El carril bici, no? Todo o que se está facendo, efectivamente, que ven desde a estación do tren, xusto nesa intersección, quedou aí o albur, non se sabe moi ben como vai ser a solución. Mire, mi idea, bueno, un comentario el de nuestro grupo yo creo que es más o menos el siguiente. Muchos planes que se hacen por temas de planes de puntuaciones, de lo que está bien y no. Ayer hablamos de la Plaza de Abastos en una reunión con la Xunta de Galicia para ver si llegamos a un consenso sobre el plan funcional y la Xunta ha decidido que si haces una Plaza de Abastos donde tengas un foro para debates y exposiciones te da más puntos. Sí, lo deciden ellos, ¿no? Aunque realmente luego saca una vez al año. Entonces, se obedece muchas veces esos parámetros. Entonces, en Europa, para conseguir subvenciones, pues, ¿qué es lo que queda bien? Pues un carril bici. Entonces, un carril bici te da puntos. Entonces, dijeron, oye, mira, como son unos fondos Next Generation, se hace con fondos Next Generation, creo, ¿no? Pues hay que meterle un carril bici. Yo meto un carril bici, aunque no sea necesario, sea inútil, parta la ciudad, lo utilice muy poquita gente y además, con lo que decía antes Luis Seara, ahora que se ha reducido el tráfico, que influye en la velocidad de los autobuses, también influye en la pacificación del tráfico y los carriles bicis ya no tienen mucho sentido porque se puede ir por las vías normales porque hay una reducción obligatoria de GT de tráfico. Entonces nos han metido un carril bici que a nosotros nos parece absurdo. Y entonces, ¿qué vamos a hacer? Pues cuando lleguemos a ese río miraremos cómo cruzarlo, pero me da que tendremos que buscar una solución y a lo mejor lo acabaremos anulando. Porque non lle vexemos realmente moito xeito. El outro día había un ciclista que lo estaba ya utilizando, entre comillas, e claro, como lo que decías tú, non tiene continuidade. Cuando llegas a Pontevella, ¿qué fas para ir ao carril bici que sigue allí? Tens que volar. Y entonces lo que hizo el tío decía, yo voy aquí utilizando el carril bici de puta madre. Entonces el tío venía por el Barbaña con el carril bici, se metió para el pabellón y luego quiso seguir por el puente romano, pero como no puedes, porque obviamente tienes que cruzar, ¿qué hizo? Pues cruzó en medio de todos los coches, se metió para adelante y decir, yo voy por mi carril bici, cuando es absurdo, porque obviamente no hay unión en el carril bici, no hay forma de unir el carril bici, es una chapuza. Y nada, supongo que el carril bici se acabará anulando, pero de luego unirlo es imposible porque es una chapuza. Xa, esperemos non ter que botarnos as mãos á cabeza si acontece algo, non? Bueno, hombre, si la gente, escúchame, si la gente no cumple las reglas de las normas de tráfico, tampoco es responsabilidad nuestra. Si después de gastar 5 millones de euros, bueno, prácticamente, no es culpa nuestra si la gente cruza por donde no debe. A un carril bici, ¿Qué? Si después de gastarnos 5 millones de euros, bueno, se reproche máis casi cara sí, a banda. Bueno, pero los 5 millones de euros no son del carril bici, sí, es una parte pequeñita del carril bici. Bueno. Quédame unha, non? Queda unha, sí. Con respecto á sentencia, o auto do xuzgado contencioso administrativo número 1 sobre a praza de San Antonio, no que se dá ese prazo de 2 meses para executar a sentenza, como teñen previsto abordalo desde o goberno municipal o cumprimento desa sentencia? Pues mira, responderé así. ¿Cómo hacen el amor los erizos? Con mucho cuidado. Pues esto es lo mismo. O sea, mire, esto es un marrón, una herencia que tenemos aquí que hemos heredado de los gobiernos del PP, PSOE y BNG, y el otro día me dijeron urbanismo, Gonzalo, a mí no me importa tal, le dicen, mira que te equivocaste, que le echaste la culpa, y tienen su parte de culpa, a Cabezas y a Francisco Rodríguez, por cierto, el ausente alcalde que no está aquí, que válgame Dios, que no aparece por los plenos, y dicen los de urbanismo, mantienen los técnicos de urbanismo, el culpable no es Cabezas ni Paco Rodríguez, sino Veiga Pombo. Todo empezó por una inepcia de Veiga Pombo, del PSOE, en el año 94, no sé cuándo fue. Y que después Cabezas y Paco Rodríguez, pues, o no supieron solucionarlo, o no podían solucionarlo, o a lo mejor agravaron el tema. Pero todo el origen viene realmente de Veiga Pombo. Es una herencia que puede tener indignaciones millonarias que esperemos que no. ¿Qué vamos a hacer? Pues estamos mirando a ver, entre pedir inejecución de la sentencia, entre pedir licitar y que se pueda compensar que los licitadores sean los propios de los garajes o el propio parking y entonces que quede compensada y no haya indemnizaciones millonarias, pero ahora la última opinión que tienen aquí los técnicos es que dicen que la anulación de esas licencias de hace 30 años obliga a restituir todo como estaba, con lo cual dicen, esperemos que no sea así, que no basta con decir a los del parking cesen la actividad, sino que tendríamos que hacer obras para rellenar todo eso y que no hubiera parking y luego volver a empezar. O sea, una auténtica locura.
Entonces, miraremos a ver cómo solucionamos, porque es una herencia que hemos heredado de los antiguos alcaldes, de los predecesores, y válgame Dios, es un auténtico marrón. Tendremos reuniones de equipo en los próximos días para ver qué hacemos. Bien, nos vamos ahora al PSOE, por favor, 6 preguntas o ruegos. Alba, por favor. Vale. Traemos 2 rogos que teñen que ver co tema que estaban falando das liñas de autobuses e as modificacións e demais dentro das posibilidades dado o contexto no que se atopa o servizo. Rogaríamos a ampliación do horario da liña 22, que é a que conecta Cudeiro con Rairo, especialmente as fins de semana e festivos ata as 11:30, dentro das posibilidades para mellorar un pouco os horarios especialmente de ocio dos veciños, que son máis de 1.400 os que viven nestas parroquias, porque o último autobús que sube ou que sae, baixo o seu criterio, é moi próximo, é ás 10, 10:15, creo que chega. E rogamos tamén a creación dun servizo de microbús que cubra a parte alta de Reza, porque teñen unha poboación bastante envellecida, especialmente polas mañás, para que poidan realizar as súas xestións. Nada máis. Muy bien. Es difícil ahora hacer modificaciones con las nuevas líneas que vamos a implantar. Hacer modificaciones en las viejas, no creo ya que hagamos modificaciones en las viejas. Vamos a implantar las nuevas líneas y luego trabajar sobre ellas. Esperemos que se puedan implantar ya. El 3, por favor, del PSOE. Sí. Natalia. Vale. A primeira cuestión, que fai uns meses solicitamos información neste pleno e a día de hoxe nin por escrito nin de outra maneira se nos deu, é sobre a situación na que se atopan os veciños e veciñas da Rúa San Francisco, onde hai un edificio abandonado que frecuentan persoas sen teito e que está cheo de residuos e de basura e que, bueno, a verdade é que xa só por un tema de saúde pública se debería actuar. Nos daquelas dixémoslle que iban a facer vostedes ao respecto e insistimos a día de hoxe, creemos que o Concello ten que actuar, se non actuou xa, e darlle solución a este problema dos veciños desa rúa. Vale, pues tomamos nota, ¿no? Venga. Vale. E a segunda cuestión vai a colación do que dixo vostede. No día de onte reuníronse tanto representantes do Concello de Ourense como da Xunta de Galicia. Vostede públicamente manifestou a posición, eu entendo que contraria ao tema da construción desa pasarela peonil que inicialmente demandaban os praceiros, e nos o que lle preguntamos hoxe, cal é a postura do Goberno municipal con respecto a esa pasarela, si se vai incluir ou non no futuro plan funcional consensuado. Bueno, pues consensuado ya es difícil, porque si no estamos de acuerdo ya no puede ser consensuado. Entonces, nosotros entendemos que quedaría amorfa la Plaza de Abastos, que sería un feísmo, y ahora mismo pues no la vemos. Entonces, nosotros no queremos ahí una pasarela, ¿no? Nada más, es una cuestión de decisión política clara. Esa es una decisión que divide a los vecinos. Yo creo que hay más los que no la quieren que la quieren, pero también es verdad que ha habido gente en la calle que me ha dicho que la quieren, que le parece bonita, que le parece interesante y la ven, Barquero, el 5. Un segundo. Que vai pasar cos únicos vasos abertos da Burga de Canedo nos que se inunda o motor, instalacións onde, por certo, despediron a 2 traballadores e só queda un vixiante, tamén se van a pechar estes vasos? Pero me hablas de Eutariz, ¿no? ¿O dónde? Burga de Canedo. ¿Y dónde es? Eutariz, ¿no? Pero son las que están actualmente funcionando, ¿no? Pues allí nada, no pasa nada. Esas están funcionando perfectamente. No sé cuál es... No, sí. Sí, están funcionando 2 vasos a día de hoy. Lo que pasó con la bomba es que precisamente al estar muy cerca del nivel del río se puede estropear cuando sube el nivel. Por ese motivo la semana pasada la retiraron para evitar que se estropease. Nada más. A día de hoy están funcionando 2. Los 2 de Burga de Canedo, sí. Están los mismos que estaban antes de que subiera el nivel del río. Sí, los mismos, los 2 que están de siempre, son 80 plazas. Sí. Barquero, última pregunta. Un segundo. Sí, ahora. Hai novedades ao respecto dos problemas de impermeabilización da piscina termal das Burgas? Pues sí que hay novedades. A mí me hace gracia porque, para contestarte bien, y yo creo que es bueno dar información, para eso hacen las preguntas y ruegos y preguntas.
El otro día ponía una foto, porque viene a colación de esto que preguntas de la piscina. Y claro, la gente te echa a ti la culpa y realmente yo alucino. Fuimos el otro día a Alejandro Pedrosa. Entonces en Alejandro Pedrosa yo aluciné porque sabíamos las aceras pequeñas, pero no me había puesto allí. Y eso que yo iba muchísimo de pequeño a la calle Quintián, porque vivía allí una tía nuestra. Total, que en Alejandro Pedrosa tienes una acera de 65 centímetros, además la medí yo, 65 centímetros, sin el bordillo. Claro, ahí no pueden pasar dos personas a la vez, ahí vas difícilmente con un carrito, si abres la puerta de un coche ya no puede pasar una persona, o sea, es algo que alucinas, una acera de 65 centímetros. Entonces hay partes en las que hay esa acera, dos hilas de coche y otras de 65 centímetros. Entonces dije yo, a ver, las aceras hay que ampliarlas sí o sí, con lo cual tiene que desaparecer aparcamiento. Bueno, pues la gente se mosquea mucha en los foros y en la calle. Oiga, no quita aplazamientos. Digo yo, ¿y cómo hacemos? Y entonces dicen, el alcalde va a quitar aparcamiento, ¿no? Entonces dejamos esas aceras. Es decir, ¿cómo nos pueden echar la bronca a nosotros de algo que no tiene, que en ese sentido que es algo físico y no tenemos ninguna culpa? Si amplías aceras, reduces aparcamientos. También es verdad que puedes no reducir aparcamientos y dejar esas aceras. Pero todos los juegos en la misma cesta no cogen. Bueno, pues esto tiene algo que ver. En el tema de la piscina, oiga usted, si nosotros encargamos aquí unos técnicos funcionarios a que se encargue de ese tema, y el técnico dice, oiga, hay filtraciones, de tanto, le echan la culpa al alcalde. Y yo, joder, yo aunque la tengo, yo la tendré si no soluciono los temas al cabo de un tiempo, pero yo qué culpa tengo. Bueno, por lo que nos dicen en la piscina, yo le digo lo que hay. A mí me importa lo completo de lo que diga la prensa, yo le digo lo que hay. Nos vienen aquí los técnicos de termalismo, con la jefa de servicio a la cabeza, con los técnicos de Jaén, y dijeron, la piscina tiene unas filtraciones de 200.000 litros de agua al día, que son, al parecer, 200 metros cúbicos, me parece, que me corrija Fran si me equivoco, ¿vale? 200 metros cúbicos al día y que son 200.000 litros, que es una auténtica bestialidad. Es la piscina entera, ¿vale? Con lo cual se puede abrir, pero hay que tirar, y es un problemón tremendo, porque van las máquinas a tope, pueden las máquinas reventar, va a gastar muchísimo y se puede abrir. Entonces, diciendo con esas premisas que tenemos y diciendo que además queríamos externalizar el servicio que fuera de pago, hemos decidido no abrir. Y le hemos hecho caso a los técnicos. Bien, nos dice Fran, que es ingeniero de caminos, yo dudo muchísimo, él no se puso a hacer los técnicos porque él actúa de político, pero no siempre baja a la arena. Entonces me dice, dudo muchísimo que pierda esa animalada, porque esa animalada no la puede perder. ¿Vale? Y dice, seguro, pues es lo que dicen los técnicos. Y dice, Fran, yo dudo muchísimo que eso es así, es que ni de coñas. Y está aquí que nos dice un técnico del Ayuntamiento de Orense y dice, voy a mirar yo por mi cuenta porque a mí me parece también una animalada de filtraciones. Y allá se va un técnico de mantenimiento del Concello de Orense, que hay que quitarse el sombrero ante él, que no es ni ingeniero, ni arquitecto ni nada, y se va con un arquitecto del Concello, ¿cómo se llama el arquitecto? Gerardo, un arquitecto del Concello junto con él. Y dice, yo dudo, bueno, es Omar, efectivamente, hay que quitar el sombrero y tal. Dice, entonces, entre un arquitecto y un funcionario Omar, se van a mirar ellos qué pasa ahí. Al final determinaron que por evaporación, al estar a 40 grados, pues el agua pierde un 10%, pero que la gran pérdida viene por filtraciones. Y dicen que no son 200.000 litros de agua al día, sino que son 40.000. Que se la lleven, pero coño, que es un 20%. Es un 20% de lo que decían, ¿vale? Y lo que están mirando ahora es esos 40.000, si son fáciles de resolver, porque dicen que a lo mejor se resuelve con una obra muy, muy, muy pequeña y no con una mega obra, como nos decían los de termalismo. Y eso pues estamos en esa situación. Entonces mi historia es, dígame usted ahí en qué tengo yo la culpa. Pero bueno, que conste que yo la tengo si no soluciono todo este petate. Pero claro, es que tú te tienes que fiar de los técnicos. Pero bueno, esto es como el dicho que dicen, no culpes al mar de tu segundo naufragio. Hombre, es verdad que si esta cosa se mantiene en el tiempo, el culpable es el alcalde, claro. Vamos ya a la siguiente, al PP, ¿no? Al PP. Si hay 6. ¿Hay ruegos y preguntas? No sé. Sí, un segundo. Buenos días, señor alcalde. Si me permite una licencia, me quería dirigir un momento a don Luis Bermúdez de la Puente. Querido Luis, yo fui la persona que te recibió en este ayuntamiento cuando tomaste posesión como secretario del Pleno. Y estuve en el primer Pleno, nunca pensé que iba a estar en el Pleno de tu despedida, ¿no? Tengo que decirte que ha sido un honor conocerte, que voy a echar mucho de menos las parrafadas que nos tiramos muchos días cuando nos encontramos tú camino del Ayuntamiento y yo a la Diputación, y espero que no perdamos el contacto. Y ratifico todas las palabras que se han dicho de ti en este Pleno. Y ahora, señor alcalde, voy a focalizar mi ruego en el señor Francisco Lorenzo.
Estuve viendo el expediente de la calle Pérez Serantes, ¿no? Esa obra. Es verdad, los vecinos están muy decepcionados, por no decir otras palabras o tal, se han recogido firmas, porque la verdad, esa obra ya parte de una deficiencia en el proyecto, y a pesar de los esfuerzos de la empresa y de los propios directores de obra del ayuntamiento, hay cosas que son difíciles de salvar. Entonces, yo le pediría, como usted nos manifestó que va a haber una segunda fase, sobre todo por la conexión de Emilia Pardo Bazán y la calle San Francisco, que nosotros estaríamos dispuestos a apoyar un replanteo si hay una mejor solución de lo que es la última parte de la calle Pérez Serantes, lo que es la escalera. Sí, quiero decir que me refiero que tengan en la segunda fase no contemplaría modificación en la calle Pérez Serantes. Nosotros le pedimos que le den una vuelta y lo mismo a la segunda fase, sí que en el último tramo yo creo que se podría... Si quieres te contesta él y yo, porque es un tema que controlamos los dos. Y bueno, y que en la medida de lo posible la decisión que toméis se la comuniquéis cuanto antes a los vecinos de la zona. Bueno, sí, en la Junta de Área también ya comentamos el tema de la calle San Francisco, que estábamos de acuerdo que sí se puede incluir en el proyecto siguiente de movilidad vertical. Y en cuanto a Arturo Pérez Serantes, el tema de la rampa fue estudiado, o sea, de poder hacer la rampa compatible, y es imposible, el desarrollo no da, necesitaríamos 60 metros de desarrollo de rampa para que cumpliese accesibilidad, porque si no estaríamos en lo mismo. Entonces, básicamente, técnicamente no es posible ejecutarlo. Sí. A ver, yo contesto contra ese tema. Primero, los vecinos que ahora protestan, cuando no había nada, nunca protestaron. Entonces, ahora que le vamos a poner una rampa que protesten, pues llama la atención, porque cuando no había nada no protestaban. Es curioso, ¿no? Ahora que van a tener mejoras, pues algunos vecinos, cuando realmente la mayoría va a estar encantados. Mira, realmente ahí es muy difícil poner algo que no sea una rampa, porque el tema de un ascensor tiene que pasar por una rampa y tienes que librar, no sé cuánto tiene que librar, 2 metros de cada... Claro, entonces, no sé, no es fácil meter algo que no sea una escalera mecánica. La rampa no se puede meter porque tiene mucha inclinación y tiene que ser escalera mecánica. Entonces, claro, no hay otra solución, porque un ascensor en principio es muy difícil. Y luego, lo que se va a cometer después para llegar a Peña Trevinca, a la cima ya de lo que es el Alto de San Francisco, pues allá supongo que ahí sí que será un ascensor pegado ya al muro, y que es el último tramo, pero realmente rehacer lo que ahora se está haciendo y volver atrás, yo creo que ahí tiene muy difícil solución. A lo mejor la única solución que habría en su día, que ahora ya no podemos hacerlo, sería si se hace un ascensor y una rampa que liberara 2,5 metros de cada lado. Pero también quería, no sé hasta qué punto se puede ubicar allí, y un mamotreto tremendo por 6 metros. Entonces no sé hasta qué punto se puede hacer un ascensor por 5 metros o 4 metros que son. Yo creo que no compensa hacer un ascensor. Entonces yo creo que no es viable. Minusvalía o tal, tiene que atravesar por los coches, por donde van los coches, y hay muy poca visibilidad. Y eso sí de los vecinos de esa zona. Ese trozo va a quedar, o sea, las personas con movilidad reducida van a tener el mismo problema que tenían antes, obviamente, pero el problema es que ahí no podemos meter aparentemente otra cosa. Y un ascensor realmente, yo creo, por 4 metros, creo que en esa zona, calle, por todo el impacto que es, yo creo que no procede, y no sé si libraría de los 2,5 metros de cada lado. Entonces, claro, ¿qué ocurre? Si no podemos solucionar el problema de las personas con silla de ruedas, al menos solucionémoslos personas con problemas de movilidad, pero que pueden andar. Es decir, el hecho de que no podamos solucionar personas con silla de ruedas no debería impedirnos intentar solucionar el de otras. Entonces, no podemos solucionar el de las personas con silla de ruedas, pero el de otras personas sí. Una persona mayor que más o menos ande va a poder utilizar las escaleras mecánicas. Y luego, bueno, es lo que quería decir, nada más. El no 2, un segundín, es Noelia. Bueno, buenos días a todos. Luis, yo te deseo, para no repetirme, que te vaya bonito. Y ahí lo dejo. Yo quería volver a hablar del transporte público. Hablaron de La Cuña, hablaron de Cudeiro. Yo quería ponerle un ejemplo, señor alcalde, del Pino de Quintela, pero podría ser un ejemplo que se repita en Rairo, en Cudeiro o en Santa Mariña, en cualquier sitio de esta ciudad. En Quintela y en el Pino tienen 4 autobuses. Tienen el 1, el 15, el 33 y el 3.
menos el 15, que hace el recorrido completo, los otros, cuando no llevan gente, muchas veces dan la vuelta a la altura de las Torres del Pino. Y eso significa que después hay viajeros que se quedan tirados en las paradas. Si no llega, no hay retorno y no los recoge. Hay viajeros a los que se le tiene pedido que se bajen antes de llegar a destino porque van tarde y tienen que dar la vuelta. Y todo el mundo remite al Concello, a un problema provocado por el Concello, esa situación. La pregunta es, ante el caos, ¿por qué no se está prestando en estos momentos ni un servicio digno, ni un servicio eficiente? ¿Qué solución inmediata va a adoptar el Concello de Ourense? No puede ser, y acabo ya, que una vecina diga que llega antes a Santiago que en llegar de Cudeiro a la residencia sanitaria. Bueno, si de Cudeiro a la residencia sanitaria se tarda mucho porque Ourense está atascado en un momento puntual, nosotros ahí no tenemos culpa. Ourense tiene muy poquitos problemas de tráfico y realmente muy poquitos atascos. O sea que realmente ahí está bastante bien fluido por una cuestión de selección ya de años que el sistema está bastante bien diseñado por selección, casi de ensayo-error. Bueno, nosotros hemos oído muchas quejas antes de que se cerrara el convenio con los conductores, de a lo mejor algunos conductores que estaban haciendo una especie de huelga encubierta. El año pasado entendemos que obviamente eso no se puede permitir. Y entendemos que ese problema realmente ya no existe. Dice, algunos conductores de forma puntual y que incluso se le estaba mirando de abrir expediente, pudieran haber hecho actitudes, como dice usted, que eso es totalmente intolerable. Entendemos que eso ya se está erradicando y la empresa sancionará si se hace eso que dice usted. Si realmente se le dice a un trabajador, oiga, váyase que voy mal de tiempo, bájese si hay aquí, eso nos parece realmente algo que es de expediente disciplinario en ese trabajador. Entendemos que eso no ocurre y si nos enteramos, pues habrá que ser severos, nada más. La número 3, ruego pregunta. Un segundo. La pregunta es sobre otra cosa, pero no culpe a los conductores, porque las quejas están llegando al Concello de Ourense. Ustedes tienen las quejas ahí, no es culpa de los conductores. Bueno, hago mi pregunta. Escucha, a ver, deja, ya saco el tema. Vamos a ver, mi pregunta es, si un conductor hace algo ilegal y le dice a un pasajero, bájese que no me da tiempo y aquí queda ciscado, ¿usted cree que es culpa del alcalde de Ourense? El alcalde de Ourense le dice a los conductores, deja ciscada a la gente. Es que de verdad, ¿eh? Sí, por favor. En todo caso, el responsable de que se preste un servicio digno y eficaz es el Concello. Sí, claro. Perfecto. Y hago mi siguiente pregunta. El otro día fuimos a ver el proyecto de las obras de... La cuarta es, ¿no? ¿Cómo? Me perdí. No, la tercera o la cuarta, ya no sé. Tercera, ¿no? Cuarta, yo creo que la cuarta. Bueno, venga. El otro día fuimos a ver el proyecto de las obras de la Rúa do Sol, Rúa do Campo y Rúa Boavista. Un proyecto que no se ejecutó en su totalidad. Nos lo enseñaron los funcionarios municipales, los técnicos, y nos dijeron que se iba a cumplir con todo lo que estaba proyectado y que se iban a acabar esas obras. La pregunta es qué se va a hacer y cuándo se va a empezar. Un segundillo, por favor. Fran. Bueno, ya lo explicamos, ya lo expliqué en Junta de Área también, lo que no se ejecutó en esa obra, dentro de ella ya no hay margen, digamos, a ejecutar nada más, tendrá que ser en un proyecto independiente y se hará en cuanto se pueda, nada más. Vale. Pepe, el señor Pumar, por favor. Bueno, me sumo a las palabras hacia Luis. Luis, muchas gracias por tus consejos, por tu profesionalidad y sabes que te deseo lo mejor y feliz vida, que hay mucha vida fuera de este ayuntamiento, ¿no? Una petición, señor alcalde. En la zona de expansión de la ciudad, en las Torres del Polvorín, viven a día de hoy 200 vecinos, hay 2 restaurantes y solo se disponen de 3 contenedores. 3 contenedores y 1 de cartón. Hay una demanda vecinal que debemos poner mucho más contenedores y sobre todo teniendo en cuenta la expansión que están construyendo otra torre en ese espacio. La exconcejala Belén Iglesias del Partido Popular con una vecina del Polvorín pues me dijeron en la calle que había que meter más contenedores y le pasamos varios avisos a Ecourense y metieron 1, pero claro, me dije yo métame uno pouco, de restos. Y estaban para meterle, obviamente, más, ¿no? O sea, realmente esa zona necesita, lo que dice Pumar, muchos más contenedores. Entonces ya hemos dado orden, pero casi a un mes, ¿no? Estamos a vueltas con el tema de la empresa de basuras por el tema de que fallan muchos contenedores por los pedales. Por cierto, recuerdo que ustedes votaron en contra
de comprar contenedores. Entonces me llama la atención que el señor Pumar me diga, a ver, que fan falta contenedores cuando usted votó en contra de comprar 3.000 contenedores para la ciudad de Ourense. Entonces, hombre, parece un poquito hipócrita, ¿no? Entonces, bien, como ahora tenemos contenedores viejos porque ustedes no han aprobado la compra de 3.000 contenedores, estamos lidiando con eso y queremos hacer con la empresa de limpieza que está el proceso ahora en licitación, sacarlo, o sea, que se resuelva como Dios manda, también se adjudica en el 2026 y también estamos valorando hacer un contrato puente express. Mientras no se adjudique el otro, haríamos dos en paralelos. Y a ver si solucionamos el tema porque entendemos que no están cumpliendo con el pliego y también, ya, no sé, como se hizo en el pasado, descontarle varias facturas. Pero bueno, a ver qué pasa. Por favor, la última pregunta, si tienen, es... Sí, ¿quién se lo quiere dar? Bueno, si quieres hablar tú, ¿no? ¿Quién va a hablar? Alguien tendrá que hablar. Inma, del PP, por favor. Buenos días, señor alcalde. Es un ruego. Rogamos que realice el mantenimiento adecuado de los árboles de la calle del Paseo, que van desde la sala Ángel Valente hasta el Parque de San Lázaro, sobre lo que es en el relleno de los Alcorques, por evitar caídas accidentales que pueda haber. Y lo pasa el relleno que se estaba haciendo un nuevo sistema que era esperando a que florezca, ¿no? Ah. Claro. Vale. Desde la sala Ángel Valente a lo que es el Parque de San Lázaro. Tomamos nota del tema, ¿no? Tomamos nota, muchas gracias, Inma. Bueno, pues en principio aquí concluye nada más. Entonces, el pleno, antes de levantarnos, simplemente decir que el siguiente pleno en principio va a ser lo ordinario, me parece. El señor Luis Bermúdez, que es el secretario, pues estará en el Ayuntamiento de Ourense durante unos días en su puesto habitual, aunque simplemente hoy la despedida del señor Luis Bermúdez es por el tema de que es el último pleno en el que tiene, pues digamos, presencia pública. Y ahora me quieren aquí hacer algo improvisado, alguien del PSOE o no sé qué, que en nombre de todos, yo no sé. A ver, aquí, ¿quién toma la nombre? ¿Usted qué? A ver, ¿cómo es el tema? María, por favor, ahora habla. A ver. Va a hablar Barquero, mientras yo voy a... Nada, que al parecer aquí improvisadamente pues tiene un detalle de despedida, algo así, pero improvisado, lo debieron hacer esta mañana, no sé qué. Eso al margen de las otras despedidas que se pueden hacer. Bueno, pues nada más que decirles que el siguiente pleno yo creo que va a ser el ordinario el mismo día que hoy, porque febrero tiene 28 días, con lo cual va a ser exactamente el mismo día que hoy. ¿Hoy qué día es? 7. Bueno, pues entonces es el 7 de marzo, y si hubiera un extraordinario sería por el tema de la ordenanza del agua y alguno más, entonces a lo mejor sería a finales de febrero si podemos traer alguno del tema de la ordenanza, ¿no? Para ir acelerando ya por el tema de los presupuestos. ¿Y qué? El tema del introducto ya saben ustedes, que espero verles a todos disfrazados en las calles. La ordenanza del agua. Y ahora, pues nada más, levantamos la sesión y esperamos, en cualquier caso, a despedirnos aquí ya a mano. Así que levantamos ya la sesión y nos quedamos un rato. Venga, gracias. Muchas gracias, señor Luis. ¿Quiere decir algo? ¿Quiere decir algo? ¿Quiere decir algo? Bueno, gracias.